Hola, que tal? Moi boa tarde. Tendes o cafeíño listo? Porque eu a verdad que non o teño aínda listo. Está acabando de ferver a agua. Me dou tempo, teño preparada aquí a miña taxiña. Un polvos mágicos aí no fondo. Hola, que tal? Como vai esa xentiña que está por aí? Quen está por aí? Dicídeme quen está, polo menos faládeme, porque se non sei se teño todo ben conectado, porque eu xa sabedes que non entendo moito de todo isto, así que me tendes que falar, polo menos as que estades aí, que vos estou vendo que estades, saludade, facedeme así ca mano, dicide, hola, que tal, como che vai e tal, como está o tempo por aí, de onde sondes, se está a chover, se está a quentar o sol, aquí estuvo un día la mar de chulo, pero xa non, está un día xa cativo, xa empeza a estar nublado, negro, estáse cubrindo e creo que mañá que xa nos chove. Ah, sí que hai, hombre, hola, como estás? Hola, que tal? A ver, unha tocalla, Anacleta. Eu estaba lendo, vedesme ben? Ou teño que limpar mellor aquí o chisme este? Así vese ben, non? Xente do Pico, hola, como estás? Hola, estuve vendéndoche na Mariña de Lugo. Ah, vale, pois parece moi ben, Anacleta, pareceme genial. Anacleta, quen era Anacleto? Era un ser de dibujos animados, creo, non? Non, era un conto, como tipo Mortadelo e Filemón ou algo así. Véndeme ben, que pouca xente hai de Lugo no canal, non vaiades a pensar que hai moita. Hai máis de outros lados. Pero, bueno, encantada de estar aquí agora con vos. María José Rodríguez desde Vigo, mira, aí ao lado. E que tal está o tempo en Vigo? Porque aquí está empezando a nublarse moitísimo. Ai, que chea de xente. Hola, Conchita. Hola, Rochi desde Boiro. Mirade unha cousa, desde Gijón, Elvi, Vicos, María José, Anacleto, agente secreto, era verdad, vestía de negro. Vou coller a aguiña para o café porque me está avisando a cafetera, teño unha desas que pita e non cala a boca. Aunque lle diga que cale, non cala, teño que ir a por ela. Aí vou eu. Así, sí. A vos douvos tempo a facer o cafeíño logo, a quentaredes o cafeíño? A min non. A miña... Ai, manzanilla con tomillo teño hoxe para tomar, pero bueno, aínda está moi quente, isto aínda ten a rabia. Oi, frío pero estupendo, dinos María José, porque é un pouquiño nublado. Porque creo que ven chuvia xa para estes 2 ou 3 días, domingo e lunes, creo que nos chove por aquí. Dinos, Mercedes, que desde Melide está un día estupendo, o que pasa que noite de xeada. Aquí tamén fixo bastante frío de noite, e aguantóusenos hasta a mañá. Bueno, teño unhas cuantas sorpresas para vos contar. Bueno, sobre o canal, hola, sigue entrando xente, hola, que tal? Elena Dalós, encantada, Elena, de saludarche. Tienes unha casa bonita, bueno, está chuli, está ao meu gusto. Hola, outra tocalla máis. Hola, Ana, pero mira que hai Anas, Anas, Anuscas, hai unha chea delas. En Arsúa tamén estaba o día, frío, pero moi bo día. Aquí estuvo moi clariño, de feito, o vídeo que vos fixen para vos dicir que estaba aquí hoxe en directo estaba na horta, porque teño que ir soltar a miña quiquiriquiña, cos pitiños teño que soltar, porque eu non contaba. A ver, isto vou a contar así en secreto. Eu, cando fixen o galiñeiro, non contaba con que as galiñas me foran a chocar ovos. Eu non contaba con pintos. Entón, escolleu un pouco desprevenida. E sabedes que os pitos veñen enseguida, en 20 días están aquí. E non me dou tempo nin a asimilalo. A miña cabeza está así aínda. Hola, Emma! En Arsúa. Tamén está moi bo día. Pois non contaba. Entón, claro, non teño unha zona habilitada
para unha galiña con pitos. E sabedes que, claro, o resto dos animales aínda os podes ir adaptando a un can, a un gato, ti berraslle, enseñaslle o pito, achegaslle con moita paciencia, perdendo moito, bueno, perdendo non, empleando o tempo en educalos para que sepan que os animales da casa non se lle fai daño, pois podes desaprender a que non lle fagan mal. Pero claro, as outras galiñas e aos galos non se lle aprende, porque as galiñas teñen unha memoria así, de chiquitina. Só lle acorda churras, churras, porque saben que se lle chamas así é porque lle vas a botar algo rico para comer, pero do resto non teñen memoria. E as galiñas son moi crueles, porque se, por exemplo, están a comer e lle ven un pitiño piquiniño a peteirar onde elas están comendo, son capaces a matalo dun peteirazo. Ou colleno e sacúdeno hasta matalo, cómeno, porque as galiñas son carnívoras. Pois se collen un ratiño pequeno ou un toupera tamén o come. Entón, non podo ter a miña kikiriquiña cos meus pitiños, podo ter mezclada cas outras galiñas. Entón, teño aí unha cousa que teño que arranchar agora no verán para adaptar o meu galiñeiro. Entón, teño que ir a soltala todos os días para que sale cos seus pitiños e que tal. Aurora, dinos, hola Aurora, véxote desde Alcalá de Henares, aunque son dunha aldea da Cañiza, claro, encantada de saludarte. Estou enamorado dos teus pitiños. Eu tamén estou enamorada deles. Bueno, contareivos unha cousa que é casi normal. Faltan xa 2 pitiños. Bueno, non creo que vayan a morrer máis, pero morreronme 2. Un deles nasceu mal, o sea, cando o vin xa dixo eu, este non creo que vai arriba. De feito, durou unhas horas, apenas durou unhas horas, porque nasceu como cun... Bueno, non vos lo dixo, nasceu mal. E o outro apareceu-me morto, eu non sei se foi a galiña que ao mellor se asustou ou calquera cousa, porque é moi bruta, está rabuñando, dá igual que pase o pito por aquí, e fai así, e chega o pito a tombos alá 1 metro máis para alá, é moi bruta. É a súa primeira vez tamén, a Kikirika, a mamá, ten uns meses, o sea, ainda non ten un ano siquera, debe ter 8 meses ou así. Entón, eu penso que debeuno de pisar de noite, malamente, ou así, porque estaba super ben, non sei moi ben que foi o que pasou. Entón, quedame 3 pitiños, están super ben, 2 negriños e un blanco que non sei se é dunha galiña blanca, se é dunha galiña castaña, non sei, é sorpresa. É así. Luisa, hola, desde Barcelona, me encanta todo o que haces, noraboa. Moitísimas gracias, Luisa, pero eres daqui de Galicia, porque a verdade é que sigo tendo todas as semanas, e que é como un roi aí, te críticas sobre o gallego. É que, co fácil que é non mirar, sabes, porque se te obligaran a ver un canal de YouTube, se dixeran, é obligatorio, e dicir, pois están me impoñendo gallego. Ou se nas redes sociales, en Facebook ou Instagram, se te obligaran, pero que non é obligatorio. Todas as semanas entra alguén a criticar. Que pena, bueno, pero é o que hai que facer. Entón, quería saber se Luisa, desde Barcelona, é gallega ou ten simplemente moi boa fe, moita gana de querer entenderme, e porque son todo lenguas romances, descendemos todos do mesmo idioma, o que pasa que se bifurcaron e cada unha pois chegou ao que chegou, e entender poderías entender. Desde Portonovo, Isabel, hola Isabel, hola Isa, un saludo desde Arbo, do sur de Pontevedra. Pontevedra, bueno, genial. E que tal está o tempo por aí por Pontevedra? Luisa, dinos, non nos deixou na dúda, ves? É unha boa rapaza. Sí, son de Galicia. Moi gallega de Lugo. Moi ben. Eso, que non miren. Boas tardes, Florentina, moi boas tardes. Outra Ana, hola Ana Pasantes, hola, que tal? José Manuel Fernández, hola Nusca, dende Vigo, boas tardes. Encántame o que faz. Pois a min tamén me gusta moito. Encántame tamén saludar a xente. María Souto, Carmen, hola Carmen. Tes toda a razón. O que non queira entrar, que non mire, claro. Dime Isa que dalle perico ao torno.
que manía que a xente de meterse co idioma, é que de verdad que non o entendo. Sabes que pasa? Mira, eu penso que hai moita xente que lle interesa o que eu poño, non? Ou as recetas ou os consellos que dou, pola maneira que teño de explicalo, así espontánea como usala, pois créalle como unha especie de, non sei se dicir adición, pero que lle mola, pero fastidia ter que esforzarse para entender o gallego. Entonces non poden calar e entran a criticar. Eu iso sí que non o consigo, nin o entendo, nin... Bueno, en fin. Bueno, queríamos dar as gracias a todas as que estades aquí, porque cambiei o día do directo. Bueno, tampouco non é que me obligue ninguén a facelo aos domingos. Fíxeno ao domingo pola simple cuestión de que, joder, que eu sei que hai moita xente que traballa ainda o sábado, non? O domingo tamén, pero menos xente ao mellor. O domingo sería o máis axeitado para poder facer un directo e estar así aquí con vos. Pero é que mañán voume ir a Santiago, vou a ir en axuda da defensa das nosas rías, que as están usando como vertedoiros, e realmente parece que non lle fan caso ningún que lle teña que facer. Hai mañán unha manifestación en Santiago, así que se vos animades, vémonos por alá. E se me vedes faládeme, tomamos un café. Entón, como mañán non podo estar con vos, dixo, pois os á tarde, que xa acabín de facer os meus chollos e os meus recados todos que tiña para facer, o lume só o teño encendido, pois a ver se anima a xente. Entón, pois nada, moitísimas gracias por estar aquí, por estar aquí o día que non é o normal facelo directo, non? Dime, Dolores Ageitos, hola, adivina quen son, eres Dolores Ageitos? Ou non sei que me estías falando polo chat de outra persona, pois aquí ponme que eres Dolores Ageitos. Non sei máis, así que dame máis pistas. Bueno, pregúntame Ana Filgueira, unha tocalla tamén. Ana, conseguistes o libro? Bueno, pois quero vos enseñar. Bueno, esa é outra cousa que vos quero agradecer aquí, moi estou tan contenta que esta se me lengua la traba. Estou moi contenta porque teño sin pechar, o sea, sin abrir. Mira que nerviosa estou, de contenta que estou, que o teño sin abrir. Pas que non sepades de que vai este rollo, que eu teño desde fai moitos anos moitísimas ganas de conseguir un libro. E quería algunhas características, porque claro, era un libro que en primeiras escribeuse en gallego e despois foi traducido tamén ao castelán e vedeuse en castelán. Eu quería a edición en gallego, e non por nada, porque podía ler tamén en castelán, pero as que son dese gallegas entenderedes que hai palabras que nós temos que significan o que en castellano sería unha frase inteira. E hai cousas que non se poden traducir, porque se as traduces literalmente, perden fonética, perden como carisma, cariño, ou así, non? Cousas así que temos as persoas en Galicia. E hai palabras que non teñen traducción. E outra cousa, que eu non sei como está traducido en castellano, pero non se deberían nunca de traducir os nombres. Imaginadevos ler unha guía turística e que vos poñas Sanjenjo. Sanjenjo non traduzas o nombre, Sanxenxo. Entón, eso pasábame a min tamén. Como o libro este que eu quero chamase O Dicionario dos Seres Míticos Galegos, eu quería que fora en gallego porque non quería ninguna errata a hora de que fora traducido. E levo tantos anos atrás del. E no último directo preguntei á xente por el, porque dixo, a ver, en algún sitio, nas casas, teñeno tirado en algún sitio, eu compro yo, que o hai a vender, había a vender, pero nunca encontrei máis barato de casi 300 euros, o sea, unha barbaridade. Porque ainda encima fun caprichosa e quero de pastas duras, porque tamén o hai de pastas blandas, e ese non o quería. Porque as que nos gustan os libros, estaredes de acordo en que os libros ca pasta dura de coleccionista, depois ter ali e tal, que teñen un aquel especial de non sei que, eu quería así. Entón,
Gracias a todas as que non vos podedes imaginar cando acabín o directo e fun a mirar o chat do Facebook por privado a cantidad de xente que me mandou xa capturas de pantalla, direccións, bueno, que se molestou moitísimo en mirarme sitios onde había o libro sin que fora eses precios tan desorbitados, claro. Así que puseme en contacto co máis económico e pedino, e chegoume, e vou dicir que me chegou xa o antante, e teño aí guardado, porque dixo, non sei se abrilo, vai ser un vídeo, vai ser un directo, bueno, entonces me parece que é o momento axeitado para abrilo con todas vos aquí. Bueno, non me enrollo máis, porque senón se nos vai a levar media hora. Encontrei o libro, que suerte tuve. Teño suerte de ter vos a vos. Dime, María José, que suerte tiveches? Non, te teño suerte de ter vos a vos aí ao outro lado, que fixastedes un traballazo con esta cousa. Bueno, vou alá, vou abrir o libro, que estou nerviosísima. Hola, Eugenia Castro, que tal? Hola, Cris, desde o Jaliñeiro. Moi boa tarde, Cris, que tal? Bueno, boas tardes, xentiña de polo mundo radiante. Francisca, moi ben. Ai, aquí está o meu libro, Dios mío. Ai, que tanta gana tiña del. A ver, vamos a mirar, como está. Bueno, empaquetado genial, Bueno, este é o meu libro. Joder, está genial, pero penso que non abriron siquiera na súa vida o abriron. Ai, por favor, mirade que cousa bonita. Bueno, é que ademais é un libro que ten unhas ilustracións flipantes, Bueno, non sei, bueno, morro que gana de o ver e de lelo. Este libro non foi leído na súa vida, bueno, que cheira a novo, cheira... Ai, cheira a libro. Ai, que gana teño de lelo, Dios mío. Bueno, pois nada, que ben, é un libro así que fala sobre os seres míticos galegos. Non sei se meterán algo de outras culturas. Ten as ilustracións tamén así, bueno, que está genial. Mima! Bueno, acabamos aquí o directo, porque teño cousas que facer. Non, home, non. Pero, bueno, que moitísimas gracias a todas as que estades aí ao outro lado. Joder, que contenta estou. Que chuliño, por axudarme a conseguilo. Que guai, que guai. Bueno, que máis? A ver, que tal? Estou de acordo que os libros de pastadura son moitos máis bonitos. Bonitos é a hora de telos na man. Telos na man e estar a pasar, non sei, me gusta moito. Dolores, dime que está ao teu lado. Entonces, xa sei quen é. Pista, estou casi ao teu lado, xa sei quen eres. Bueno, queres vir ao directo? Vete, vete pola porta de atrás. Invítoche a estar aquí comigo no directo, veña. Veña. Outra cousa que hoxe, bueno, esta semana tiño unha chea de cousas guais para vos contar. Non sei se vistedes, porque en YouTube a verdad que ainda non puxen, creo que non puxen un vídeo nin nada para vos avisar, pero toda a comunidade aquí de xentiña do canal de Alma da Bella Chousa, espera, que teño aquí un mensaje a la mar de bonito, de Beni Tomé. Hola, boas tardes, corazóns. A que hora é a manifestación? Creo que é ás 12, acabo de enterar, gracias na televisión non informan. Na televisión non informan porque non ten carácter político ningún. É a xente o seu pueblo, é a xente que traballa do mar, que traballa nas rías, quen o fai. Entón, como non ten carácter político, pois, o sea, que non o convocou ningún partido, pois na televisión creo que non o informa moi ben. Pero creo que é ás 12, na Alameda. Así que vémonos ali. A vida así, xente crítica. Xa teis entrete. Teño que entreterme, home, claro, Cris. Teño para toda a noite. Dios, no libre, esta noite me parece a min que non sei eu se mirarei capituliño. Agora xa teño o libro. Cross, me saludas, hombre, claro, moi boa tarde.
moi benvida ou benvido, non sei, aquí ao meu canal. Bueno, o que vos quería contar, hai unha iniciativa de dinamización lingüística do gallego que se chama Youtubeiras, non? É como, non sei se é unha plataforma ou tal, chamase Youtubeiras. E o que fai é premiar as canles, todo o que sea audiovisuales, ou sea, eu creo que tamén entran en Instagram, en Facebook e tal, de sitios que estean feitos en gallego, para incrementar a presencia, que tomín nota, porque digo, non me vai a acordar ben, pero é para incrementar a presencia do gallego nas redes sociales. Entón, se non estaba engañada, en Facebook, en Insta, en YouTube. Estáme timbrando a visita. Espera. Vai-me vir por aquí. É que teño unha visita, ou se teño vos unha chea de sorpresas, é o que digo eu. A ver se me ven pola porta de atrás. Bueno, pois esta plataforma ou eso que teñen esta iniciativa de premiar as canles que sean en gallego, que se chama Youtubeiras, pois seleccionoume e estou como finalista, o sea, a canle de YouTube de Alma da Bella Chousa está seleccionada como finalista para unha gala que vai a ser o día das 7 de febreiro. Ao acabar os carnavales vai a ser a gala en Santiago. Hai portas abertas, creo que vai a haber tamén que pode escoller a entrada, está aberto ao público xeral tamén, por si quixera dicir. É unha, non sei moi ben como é, porque é a primeira vez que vou a ir, eu cando me dixeron que era finalista de Youtubeiras, pouquinho toda contenta. Entón, pois eso, venme a visita, voulle abrir, Quen ven? Pasa para. Quen ven aí? Mirade quen ven aquí. Que veña aquí unha silla, a ver, vente. Deixouche vir tú, nai? Sí, deixouche vir Abu aquí ao directo. E agora estáche mirando Abu desde No, Sara. Estáche mirando Sara? Pois entonces saluda. Saluda. Hola. Hola. Mirade quen teño aquí. Niña. Ai, que guapa estás, que rechispa. Estás congelada, Ana. Fai moito frío. Outra Ana, Temos aquí outra tocalla. Que vos parece? Mira, estánche dicindo hola. Bueno, noraboa Nusca, máis noraboa a todas vós que estades aí ao outro lado, porque, a ver, o canal, se non tuvera éxito ningún ou non houbera... Ti vas lendo? Que te están dicindo hola, Ana? Iso é para ti, Ben, estáche dicindo a ti, hola, Ana. A niña, chamas a niña, para as amistades é a niña. Hola, rapaciña, hola, a niña. Chamas igual que ti, mira. Hola, me llamo igual, Ana. Todas Anas. Ti vai lendo os mensajes, E se hai así algún que che sea moi curioso, dilo. Mira, a niña, ves? Todas estas están che dicindo hola a ti. Hola, niña. Esta é a miña axudanta, que ven abaixo á horta onde a min. Que sí? Mas venme comer as fresas tamén. Os alquecanjes, que sí? Bueno, pois o de ser finalista en Youtubeiras, para min xa ser finalista de verdad que ao mellor sona o de sempre. A min o de ganar un premio igual non me dá, porque sempre é un reconocimento e iso gusta, non? Que xo reconozan. A parte que, bueno, é un regalo en metálico, sempre ben. Pero realmente, ser finalista en Youtubeiras, estar nombrada por unha canle que quere reconocer a nosa lengua e que quere facer presencia do gallego nas redes sociales, estar aí xa como finalista para min é un premio que flipas. Eu estou contentísima. Niña, ti sabías que estou finalista? Bueno, o canal. Ao mellor dame un premio, ao mellor non o sei aínda. Pois non o sabíamos. Pero, bueno, eso, que estamos moi contentas de isto.
Mira, desde Argentina. Ti sabes onde é Argentina? É lesísimos, pois hecho de enseñar. No mapa, hecho de enseñar, porque é lesos. Chámase José Vaquito, mira, desde Argentina. Hola, niña. Buenas tardes, un saludito. Ah, que guai. Bueno, mira, a niña é a miña axudante, claro que é, Beni. E logo, non estivemos, que estivemos facendo outro día na horta? Bueno, aparte de ir onde a galiña para sacala para que coma cos pitiños, estivemos botándolle, que lle botamos á composteira? Café, porque hai que botar café, non si? Sí. Porque lle aporta nutrientes ali á composteira, que si? Sí. Claro, para que depois podamos plantar e abonar as fresas e así despois teñamos fresas ricas para comer. A que si? Bueno, outra novedade, porque mi má que chea de novedades, Dios mío, vos teño. Mira, bueno, eu tuve na miña vida unha etapa de que traballín en teatro profesional. Botín aí uns anos. Entón, naquela época fixen uns cuantos videoclips. O outro día fixen outro, o sea, non é que o fixera eu, home, participín en un videoclip, non sei se o vistedes, que ide tomando nota, chámase Canto de Berce. É de Xandre Millet, conócelo? Non? Non che sona? Depois poñeche unha canción e seguro que che sona. Participín eu nese vídeo tamén con outra xente que estuvo genial, pasámoslo super ben, pero o vídeo pon a piel de galiña, o sea, que está genial. Así que invítovos a ir a miralo en YouTube, creo que o puxeron onte, que o estrenaron onte, e así podedes ir a miralo e disfrutalo, que está tan bonito que vos vai a poñer a piel de galiña. Dinos Puri, moi boas tardes, Nusca, parabéns, moitos saúdos desde Oza Cesuras. A ver se me sale ben, Oza Cesuras. Joder, que mos... Diu ti, Oza Cesuras. É complicado. Oza Cesuras. Traballei aí, fun aí, acórdome perfectamente do nombre, e fóramos facer unha obra de teatro aí. Mira, unha portuguesa, non sei que me está preguntando yo, unha portuguesa. Hola, buenas tardes, yo, una portuguesa, yo soy de Paraná, Panamá será? Panamá. Pode ser. Sería un premio ben merecido. Elena, eu, a ver, non tuve tempo ainda a mirar as outras finalistas, os seus traballos e así, pero do que vin tamén o merecen, algúns, bueno, a min nin funifá, que non me fan moito daquel, pero hai outras cales así que están guai, que tamén mola moito. Puxen, creo que foi un reel, eu nas redes para dicirvos quenes son os finalistas, pero bueno, puñereivos máis. Moi ben. Agora secretaria tamén, porque se non desaparecen os chats, fíjaste, entón hai no que como que mobilizar. A ver, ai, por Dios, non podías escribir. Ala, por que, Mercedes? Como non ibas a poder escribir? A ver, dinos, Florentina. Precioso, las lágrimas me escapan. Yo lo vi. ¿Vistes o vídeo, Florentina? Aquí está chulísimo. Está genial. O vídeo e a canción en gallego trata sobre o destrozo que están facendo sobre a nosa cultura, máis ou menos, van por aí os tiros. Agora tendes que ir a escoitar, porque o vídeo pon a piel de galiña, mola moito, está moi ben. A ver, María Carmen, unha brionesa en Argentina. Pois un saludo tamén para lá. Bicos, a niña, ti mandalle bicos a todo mundo, a Argentina tamén. Esther Gallego. Hola, Nusca, son Esther. Eu non sei o que daría por estar na túa horta. Total, na miña horta é como outra calquera, é verdade, niña? Enfáncase, porque está todo cheo de agua, ás veces está erva sin cortar, non? Cando ando co arjeiro cheira mal. Todo, é unha horta, é como o patio de mi casa, particular. Cando chove. Mira, un saludo desde el País Vasco. Dinos, Cross.
Mari Carmen Crespo, graciñas polo que? A acabar... ao acabar xa o busco, home, por favor, tendelo que mirar. E que máis novedades? Pois eu tiña esas 3 anotadas. Darvos as clases polo libro. Por certo, encontrino baratísimo porque o comprín por 20 euros. Podédelo creer? O encontrín por 20 euros. E por este libro piden 300. Podédelo mirar, O sea, piden 300 pavos por este libro. Bueno, ao mellor é unha primeira edición, non sei polo que piden os 300, pero, bueno. O libro, o de que somos finalistas en Youtubeiras, que mola moitísimo ser finalista nas redes, e iso, o do videoclip de Canto de Berce, de Xandre Millet. Por favor, onde é o acto de Youtubeiros o 17 de febreiro? Dixen Santiago, pero, a ver, dai aí, meu amor. Pero onde exactamente? Mira, Joaquín, é no Teatro Principal, creo. De todos os xeitos, eu tan pronto como abran a taquilla para que a xente, o público xeral, poida, o sea, acceder a comprala non, creo que é adquirida a entrada, que nin sequera cobran nada. E ao final hai uns petiscos e así, bueno, é como unha jala normal, non sei se á altura dos Mestre Mateo, non creo, dos Goya non, pero máis ou menos é unha jala así. Hai invitados especiales que van a ir tamén para facer a presentación e iso, e depois ao final haberá ali uns petiscos e para estar ali ca xente toda que estaremos por ali. E cando abran para coller entrada ou para reservar entrada ou así, que tamén se pode adquirir o mismo día na porta do teatro. O que pasa que, claro, ten un aforo limitado, porque eu non sei as butacas que terá o Teatro Principal, pero máis de 300 non creo, 280 ou así terá. Entón, eu volo de dicir, para que esteades pendientes. Que máis? A ver, me voi... Adiós, te quero e ya me suscribí. Moi ben, pareceme genial. A min eso gustame muchísimo. Que é Argeiro? Ai, Mercedes, Rachi, que é o Argeiro? Pois voucho contar, mira. Cando os animales están nas cortes, non, no sitio no que dormen, claro, ali cajan tamén, porque comen e cajan nos cortellos. Entonces, para que non estean enriba, cas patas enriba da súa propia inmundicia, bótaselle normalmente no suelo da corte, bótaselle palla ou bótaselle fieitos ou calquera tipo de erva seca que llevala para que non, cando cajen, non estea todo enriba da caca, non? Entonces, pasa o tempo e iso convírtese en argeiro, iso vai fermentando, hai microorganismos que o van descompoñendo e todo, e despois quítase da corte. E cando se quita da corte dos animales, sean vacas, galiñas, cabusas, cabalos ou que sexa calquera animal que durma nunha cuadra, nunha corte, e se lle bote... Normalmente botaselle palla, pero, bueno, podense botar outras cousas, se che digo, os fieitos, helechos, que aquí tamén estílase moito botarlle fieitos. E despois, cando iso se saca da corte, deixase fermentar durante uns meses, 2 meses ou 3 meses nas leiras, en montes, así, apiñotao, e cando fermenta, despois é co que se abona as leiras para despois plantar o millo ou as patacas ou tal. É como se fora un abono natural dos nosos propios animales mesturado con un tipo de palla seca e todo iso chamase argeiro. Non é? Ti sabes o que é o argeiro? Cheira moi mal, Sí, cheira mal. Que máis? A ver, que máis preguntas? Non olvidarvos de darlle ao dedo. E ten razón, porque son de 68 personas aquí e só hai 41 me gustas. Teño unha queimadura. Así que non costa nada. Dadelle aí ao dediño que todo influye para o día 17. E unha cousa que me preguntou tamén, non moita xente, pero sí que me preguntou algunha xente, é se para o premio
para en vez de finalista que sexa a que recolla o premio, si teñen que votar, se hai unha especie de votación pública ou así, e non a hai. Teñen un xurado, e o xurado é o que decide. Entón, a niña, que enche vexo ben, achega mas aquí, muller, xa que estás. Non, se nos vexa ben. Entón, nada, que é cuestión de que o xurado escolla. O que ven sendo o esterco. Non, o esterco, que mira que inteligentes somos aquí, mira, o esterco é caca sola, o sea, caca. O arjeiro é caca mezclada con palla. O xudre, chamámoslle aquí o xudre, é o escorredoiro líquido, digamos, o lixiviado que sale do arjeiro. O sea que temos diferenciámonos ben, porque durante moitos anos a maneira que había de abonar as hortas e as leiras de millo e así era cos desfeitos dos animales, cas cacas dos animales. Entón, temoslle nombre a todo. Non é o mismo o esterco que o arjeiro que o xudre. Todo é diferente. Por arjeiro, pola miña zona chamamos esterco. Aquí o esterco chamamos a caca, sin estar mezclada ca palla, ou co que se lle botara a corte para que os animales estean máis secos. Nusca, que lle pasa ao meu limoeiro que tira todos os limóns e están cunha mancha oscura que facer si ten solución? Mira, María José, ti imagínate, Nusca, que lle pasa ao meu limoeiro que tira todos os limóns e están cunha mancha oscura? Isto é como chamar ao médico por teléfono e dicirlle, doutor, que me pasa que cando me levanto e fago así, doime aquí moitísimo e pónseme así aquel aquí de quelar. Non teño datos. Faime falta fotos, faime falta mirar como están as follas, faime falta ver como é a mancha oscura, en que lado do limón está a mancha oscura, se as follas están sans, se non sei, se teñen, ao mellor teñen varias plagas diferentes, porque ao mellor teñen, o limoeiro pode ter 3 ou 4 plagas diferentes, pode ter un exceso de agua ou de rego ou de arjeiro ou de, quen sabe, fanme falta datos, pero, e ao mellor ainda así non sei o que ten, que eu tampouco non sei todo, sabes, hai manchas que son moi reconocibles, que ás veces diste, é isto, fijo, pero outras non, outras podense confundir, e sin ter datos é imposible. Así que se me queres mandar fotos de limoeiro, despois búscame no Facebook e mandasme as fotos a través do Messenger. Que me falou a min antes? Que me dixo aí? A ver se adivinas quen son. Sara. Sabes o que é o estrume? Sí, sei. O que pasa é que aquí non se chama estrume. Aquí chámaselle, batume, pero o batume é o que che digo eu, que ven sendo unha mezcla de picaños, que picaños son as follas do pino, que ten nombres diferentes por toda Galicia, hai quen lle chama follas de pino, nós chamámoslle picaños, pero tamén se lle chama, xa non me vai a acordar, palluso, tamén lle chama, estrume ou molime, non sei. Aquí, Óscar, por exemplo, as cortes, os picaños solo, o sea, o que é as follas do pino, non se lle botan á corte, que se lle poderían botar, porque son acolchadiñas, son guais, poderían drenar ben a caca dos animales para que non estuveran en contacto con ela e tal. Que pasa? Que pois non podes usar nas leiras. Se é un pouco mezclada con fieitos, sí, pero o estrume, o sea, o que é os picaños dos pinos, son demasiado ácidos e acidificarías moitísimo un terreno. E que pasa se lle botas demasiado picaño ás leiras? Acabarías facéndoas, baixaslle tanto o pH que volvelo un terreno que non é asumible por todas as plantas. Moi poucas plantas queren terrenos ácidos. O pino
O pino todo en general, tanto o serrín de pino como as súas follas, como a corteza, o que consigue é acidificar tanto o chan que moi poucas plantas consiguen sobrevivir nesa terra tan ácida, cun pH tan baixo. Entón, normalmente ou fieitos ou palla, o sea, erva general cortada e seca. Gracias, Aniña. De nada. Queres unha manzanilla? No. Arrexande che ben? No. Non? A niña non lle gusta o tomillo nin a manzanilla. Bueno, pues nada. A ver, que máis preguntas hai por aí? Mírame aí, a niña. Miña naixiña canto aprendo. Aquí o arjeiro tamén lle chamamos esterco. E a palla ou fento, e lecho, sí, que se pon na corte chamamos estrume ou batume. A ver, batume sí, pero o que pasa que o batume máis sí que é os fentos, non? Os helechos, como di Isa, pero ven como máis mesclado, non é que sexa nada específico, ven mesclado co que veña do monte, porque no monte hai follas do árbol que teña en riba. Pode haber os fieitos, porque unha fieiteira sola en por sí non ten que ter árboles en riba, o fento nace na sombra e na humedad. Entón, pois, se hai carballos, haberá follas de carballo, se hai pinos, terá follas de pinos, se hai eucalipto, pois tamén terá follas de eucalipto mescladas. Que a folla de eucalipto tamén acidifica bastante os chans, entón tampouco non é moi boa. En Asturias, cucho. A que lle chamas cucho, María Remedios Sánchez? Cucho ás follas dos pinos. Para min o xudre era cando vaciabas o pozo negro. Bueno, pode ser, claro, a ver, en distintas zonas de Galicia, bueno, do mundo inteiro temos distintas maneiras de chamarlle as cousas. Aburreste? Sí, queres dir? No. Queres coller algo para beber ou así, ou yogur ou algo? No. Pois, entonces nada. Pois ti como se estuveras na tua casa, claro, non vas a estar aquí a aburrir. O xurro, o xudre e o xurro, María Beceiro, moi ben, porque eu de pequena te razón que se chamaba o xurro. De feito, o xurro na miña zona, aquí na Bisbarra, por onde eu vivo, o xurro é calquera cousa que escorra que sea mala. Está escorrendo o xurro, ou negro como o xurro. É algo que escorre que está como podre, é que escorre, sabes, o líquido que drena. O sea, o lixiviado de calquera cousa que estea en mal estado ou podre, chámase o xurro. Sí, eu non me acordaba, mira ti, moi ben, non me acordaba, gracias. Gabriel, hola, Gabriel Aguirre, que tal? Por onde nos andas, Gabriel? De onde eres? Que máis por aquí? Moi boas tardes, un saludo desde Pazos, de Borbén. Non sei onde é, Fátima. Onde é? Non sabemos, mas Ana aquí non sabemos, tennos que contar de onde é. Ese é tu irmán, non? Vai abrir, vai ali. Eu dos pinos é Frouma. Mira ti, pois ese nombre sí que non collo escoitar. Mira que estou acostumbrada a pedir nombres, non? A xente cando eu digo unha cousa, digo, como lle dicides vos na vosa zona? Para me acordar así, non? Pero eso nunca escoitar, O sea, Frouma. Hasta é bonitísimo. É moi sonoro na boca. Enches a boca a dicir Frouma. A Frouma dos pinos. Non me dixades que non é poético, É unha maravilla. O batume é o do mar. O do mar é arjaso. E nós aquí chamámoslle batume... Aquí o batume é o arjaso. O arjaso é o que se vai coller á playa no inverno cando hai mar de fondo e bota todo para fora. Nas playas, pois sí. Podo podar as ameixeiras, mazanceiras que xa están sin follas, bueno, todos os frutales desde riba do Miña. Irene, con cuidado, porque mira, ahora mismo estamos nunha época perfecta. Non quer vir, é lo que quería, lo. O só quería timbrar. Sí. Mira que lista é. Dalle vergonza virlo. Ai, desde logo, non é unha chica así como a nós. Pois, de que estaba? O das mazanceiras. Mira, hai que diferenciar. De orde a pasencia, miña filla, de orde a pasencia. É un carro para levala. Hai que diferenciar tipos de frutales. Non todo se pode podar a eito. Por exemplo, as viñas e así, podémoslas podar tan pronto perten a folla. Iso pode ser en setembro, outubro ou noviembre. Mira, tío, que che digo.
Pero, por exemplo, os frutales vámonos a diferenciar as de cuña dos frutales de pepitas. O sea, unha masán e unha pera, ti cando abres as súas sementes son pequeniñas, non? E ten varias, esos son pepitas. E, por exemplo, un melocotón, un pexejo, unha claudia ou así, ten unha cuña. Bueno, pois entón hai que diferenciar uns frutales de pepita dos frutales de cuña. Os frutales de pepita, que, bueno, o naxi, a masán, calquera tipo de pera, o mellor mes, para min, dependendo tamén da zona na que vivades, tendes que ter en conta como vai a evolución da vitalidade dos vosos árboles, porque non en todas as zonas é o mismo, claro. Pero, bueno, para min, a mellor época para podar os frutales é na mencuante do mes de febreiro. Bueno, que ás veces eu tamén podo en xaneiro, que cando non pode ser, non pode ser. Pero mellor en febreiro. Por qué? Explico-vos o porqué. O mellor mes é cando sea inverno. Vente, anda, vente, vente. Ven saludar, muller. Bueno, a ver se a convence su irmán. A que coño a tablet é a revir o carai? Vente. Dalle vergonza. Vente, Sariña, vente, amo. Nada, non quere, bueno. Pois o mellor mes é febreiro porque eses frutales no inverno fan como unha invernación, non? Están como estancados, parados, co frío. E cando empezan a súa actividade interior, non? A súa actividade física para empezar a traballar, a botar fugas, a botar flores e todo, pois cando vai a empezar a primavera. Entón, os cortes que lle deamos a un árbol, estás me entretenendo, ou entras ou sales ou quedas. Non se quer ir, que queres? Non se quer ir, tendes vos que ir, para onde tendes que ir? Bueno, mañán. Pois, se lle faz un corte a un árbol e está dormindo, está hibernando, pecha a porta, niña. Chao, amor. Ao final ganou o súa irmán. Pois, cando lle faz un corte a un árbol e no inverno o árbol está dormindo, ese corte tarda máis en secar, en curar, en cicatrizar. Se son cortes pequenos dá igual, non pasa nada, se só lle estás podando os chupóns, as ramas todas que van a ser de madeira, e lle estás dando formiño ao árbol para mantelo, non vai a pasarlle tampouco nada porque o podes en diciembre ou xaneiro. Eu non faría, pero bueno, ao mellor non lle pasa nada. Pero se ti faz uns cortes grandes, importantes, ou lle queres quitar algunha rama que tal, e o árbol está dormindo, ese árbol, nesa rama grande que lle quites, pode pudrir, poden entrar infeccións, porque vai tardar moitísimo en cicatrizar, en cerrar o corte, non? Entón, se o podamos xusto cando a súa vitalidade está empezando a despertar, a resurgir, cando está empezando a despertar de todo o inverno, e iso pasa a partir de febreiro. Bueno, xa dixo, depende da zona. Espera que hoxe é unha tarde de visitas. Hola, Caroso. Ven aquí. Ven aquí, home. Podes enseñar o meu gato pequeno. Ven aquí. Non me encanta tampouco. Estou aquí, disculpade. Pois, pode tardar máis. E entón, se o cortas cando o árbol está despertando, esa cicatriz vai a poder poñer frente e vai a curar máis rápido. Entón, peras e masás, bueno, ou calquera árbol que sea de pepitas pequenas, como as masás, como as peras, podese podar xa agora. De feito, desde agora hasta febreiro, eu en luna chea non os podaría, pero hai que non lle fai caso ás lunas e sempre lle vai ben. Pois, se son desde a xente que non lle facedes caso á luna, podedelos a podar entre este mes e o mes que ven. Cando é moi tarde para podalos? Cando estean xa con flor, que iso a mellor en marzo xa empezan cas flores, empezan cas pujiñas todas das flores, non estaría ben. Estaría ben que cando empecen a florear, xa teñan toda a vitalidade para as flores, e que non teñan que emplear nada, cero patatero, que teñan que emplear nada en cicatrizar os cortes que nós lle fagamos. Por iso o mellor é en febreiro, para min,
dependendo, ti imagínate que estades no interior, non é que en Orense ou no interior de Lugo ou así, é que aí fai moita neve, que aínda fai xiadas, que fai moito frío, que aí non empezan a brotar os árboles hasta abril ou maio. Pois entón aínda podedes podar en marzo tamén, xusto sempre antes de que empecen as flores, non a pujar, sino a abrir, para que o árbol xa teña cicatrizadas as feridas que lle fagamos, é que emplea a súa vitalidade en formar os frutos ben, non teñe que estar a pensar en outras cousas. A ver, onde anda? Que aquí vamos. Dime Isabel López Blanco. Vi los vídeos de las fresas y voy a limpiarlas y a separarlas. ¿Da igual a Luna? Sí, da igual. ¿Sabes por qué, Isabel? Porque as fresas sempre lle vai a quedar un cachiño de raíz. As fresas non van a grelar. As fresas non é un tipo de cousa que vai a grelar, como che pode grelar unha lechuga ou anticipadamente que che grele un puerro ou así. Non o vai a facer. Entón, as fresas da igual. Cando ti queiras, sepárale, sempre lle van a quedar raíces e se non lle vai ben nese momento, ti vas a notar que van a quedar como é que lle fixen as fresas, para que lle fixen caso a Nusca, que están aí paradas e levan 2 meses que nin arriba nin abaixo, parececho a ti, están botando raíces novas, e o que teñen que facer é botar raíces, olvídate de que boten follas, non nos fan falta, as follas as empezan a botar en marzo ou abril, empeza a explosión toda de flores, frutos e tal. Por eso, as fresas, o mellor mes para levantalas é en xaneiro. Xaneiro, febreiro, todo máis, non tardedes máis, porque lévalle tempo enraizar. E ese tempo, hai o que deixar, que non se nos bote encima xa o tempo da floración e enraizando, porque vai a pasar o mismo que aos árboles. Estámoslos podando e ten que dividir a súa energía para cicatrizar as feridas e máis para botar as flores. E as fresas pasaría o mismo. Ten que dividir a energía para botar raíces, enraizar e tal. E se facedes este traballo, que para min é superimportante, e levo moitísimos anos cas mismas fresas, e sabedes as fresas as que teño, que as teño hasta o mes pasado. En noviembre ainda tiña, en diciembre, fresas, a ver, non están tan ricas como no verán, porque lle faltan horas de sol, é unha solanácea, necesita horas de sol para madurar e non as ten, pero que a fresa sí que teño, o sea, que sei, neste caso sei do que falo, as fresas hai nas que levantar, hai nas que limpar, hai que quitar ese, cría abaixo na raíz, cría como un codillo gordísimo, como unha zanahoria leñoso, que eso non dá raíz, o sea, pouco a pouco vai matando a planta, e a planta o que fai é, en vez de enraizar guai, bonita, como se fora unha fregona, sabes, chea de raíces, o que fai é encudillar ese tipo de leño e facer moitísimos brotes arriba. Fai como moitísimas plantas de fresa e non lle dá a vida para manter a tanto. Entón, mellor están separadas de unha ou de unha se é grande, se é bonita, se a vedes que tal, se non de 2 ou de 3 plantas, todo máis, xuntiñas, pero separadas de toda a mata, iso que é así un tocho gordo, porque eso non vai ningún lado, ao mellor este ano sí, pero en un par de anos non vos dá nada. É así. Dime, Rosario, Nusca, como non me enterara do directo, hoxe acabas de abrir a hora de chegar, pero chegas a tempo, mira, levamos aquí casi unha hora, o que pasa que, Rosario, perdéstete as novedades, que dentro dun pouquiño, cando fagamos unha hora en directo, vou a facer un resumen das novedades maravillosas que vos tiña para dicir que morría que gana de vos dicir. A ver, dime María José, comprei a manzanilla, como dixeches, en un directo das que son de triángulo. Moi ben, que ten algunha flor. Cando podo plantala e en que luna? A manzanilla tampouco vai o mismo, non vai a grelar. Non é unha cousa que che vai a grelar como os puerros ou como unha lechuga. Entón, dá igual a luna. Ti o que tens que esperar é que na túa zona, na túa horta, non podes botar unhas sementes porque mirado pequeniñas que son. O sea, que eu non sei se se ven. Que va, ponas a poñer en algo negro. Así. Isto é unha semente de manzanilla, Dios mío. Védela. Semente de manzanilla. Se pos estas sementes tan diminutas e tan pequeniñas que teñen máis fortaleza do que pensades, que son moi fuertes. Se a pos en un sitio onde
está encharcado, donde lle vai chover hoxe mañán pasado, que se enfanca, que hai un ajo, que é todo lama, en vez de terra seca, é como lama, poden pudrir. Entón, ti espera, María José, a que non chova tanto na túa zona, e por suposto que non faga heladas, pero é só tes que plantar unha vez. Ti planta, fíjate no meu vídeo da manzanilla, que se vos enseño perfectamente cal é, como é a plantiña, para que a distingas ben é a pipés, porque non penses que é unha erva, é arranques. A ver, será unha planta que ten unha folla moi especial, distínguese ben, pero bueno, eu distingo a ben, desde a primeira folla que saca para fora xa distingo, pero porque estou moi acostumbrada a vela, e máis xa me gusta fijarme nesas cousas. Pero o que tens que facer é coller, ao mellor sementala en un cacho que só sea para manzanilla, delimita con uns pauiños e sementa, pero espera ao mes de marzo, por exemplo, non sei de onde eres, dime de onde eres, María José Rodríguez. Acabo de abrir YouTube e que alegría mirar que estabas en directo. Hola, Rosario, pois moi boa tarde, moi benvida, douche tempo a facer o cafeíño, podes ir, podes ir a facer o cafeíño. E logo, para cando as mazás, quero dicir a poda, queres dicir o vídeo, non? Gallegas de pura cepa, Dios mío. Queres dicir o vídeo, porque xa falín a hora da poda das mazás e das peras. E teño que... En que mes se plantan por primeira vez as fresas? Dime, Casa Rural. Ai, teño que mirar eu esa Casa Rural. Carballeda. Ai, que bonito nombre. Carballeda con Y. Supoño que será un apellido. Carballeda. Teño que mirar eu. Casa Rural. Vamos a ver. Hola, desde Cabo Peñas. En que mes se planta por primeira vez as fresas? Ahora xa. Agora estamos xa no mes axeitado. A ver, vas a topar fresas hasta maio, pero xa é algo tarde. Polo mismo motivo. As fresas que che van a vender agora son unhas fresas que valas a ver como a feas, porque ti vas a ver que che van a vender un tocho así de raíz, unha cousiña aquí pequeniña con unha especie de follas de fresa. E ao mellor dis ti, ai que feas, non as collo, que son máis bonitas despois en maio ou abril, cando xa solo teñen as follas e máis as fresas. A ver, tamén se pode facer, pero o mellor é plantar esas raíces feas, feuchas que nos venden agora, que ademais venden así todas apretadas nun paquetiño 12 ou 10 ou as que che vendan, cunhas gomas que ven así, e todo é raíces. Ese é o mellor, porque así, plántalas agora, non van a facer nada, parece a ti que non están facendo nada na terra, porque non botan flor, non van a botar flores, non van a botar follas inmediatamente, pero están facendo algo super importante para a vida da fresa despois no verán, que é coller forza, enraizarse ben á terra. Entón, este mes está moi ben. Nos meus vídeos das fresas, enseñamos como podedes fertilizar a terra e prepararlla ben para as fresas, para que, hola, dime, para que enraísen ben as fresas, están enraizando, se están botando raíces, e depois cando lle veña o caloriño, de repente xa haberá unha explosión tremenda de flores e follas e de todo. O sea que agora, xaneiro, febreiro e marzo, os millores meses para plantar fresas, como me di aquí, Casa Rural, María Carballeda, que cando se plantan por primeira vez. E despois, home, ídelas a encontrar durante toda a primavera e casi o verán. A vender, digo, non así nos botes estes que bonitísimas, pero non fixeron o seu traballo importante que é enraizar agora, Nusca, a mí non me molestas, Irene, non me molestas. Non me dixeche o das ameixeiras cando podalas, son de Ribadumia, sabes onde é? Si, sei, Ribadumia. Non sei, o sea, teño no interior, non? Para arriba de Pontevedra, pode ser. E as ameixeiras sí que son un poquinho máis delicadas para podar, hai que ter cuidado como se podan. Pero tamén as podes podar agora, pero bueno, eu esperaría ao mes de febreiro. Eu vou esperar a febreiro, tanto para unhas como para outras. Digo que teñen diferente maneira de podar. Non todos os frutales se poden podar. O outro día, dixíame
bueno, nun grupo que teño eu, poñían cando podo podar a freixoa, sabedes o que é a freixoa? Non sei nin... Non, chamas así, non é que sea o nombre en gallego, é que se chama freixoa. O que pasa que en castellano a X teñen complicacións, chamanlle freijoa, pero seré freixoa. A freixoa, hai frutales que non se poden podar, porque ti podas unha freixoa, a freixoa vai estar botando sempre os froitos, bueno, dependendo dos anos que teña o arbusto, porque é máis un arbusto que un árbol, pero vainas a estar botando na punta, non na punta de todo, se é un árbol vello pode botar nas últimas 2/4, pero botas as frutas, as flores, na parte da fora, o sea, na parte da fora toda daquela. Se ti o podas, quitaste toda, o sea, durante 2 ou 3 anos seguidos non che vai a botar ni unha freixoa máis, porque non se pode podar. E, en todo caso, se a podas, tes que ter en conta que ese ano non che vai a botar, ou podar solo unha rama sí e unha rama non, unha rama sí e unha non, para lle deixar algo de vitalidade e de pujas que vayan a botar flores. Entón, a freixoa, mellor non podala, eso sempre. E se a podades, sabede que en un ano non, en 2 anos polo menos, non ides a ter fruta. Que tal desde a Coruña, Natalia? Moi ben. Por aquí moi ben. O meu primer directo. Saúdos. Non te preocupes, Mari Carmen, porque non levamos tantos tampouco. Creo que fixen 5 ou 6 directos tampouco. A ver, alguén me preguntou. Os frutales de cuña cando se podan? Os frutales, por norma general, teñense que podar xusto antes de que empecen a súa produción, digamos, cando empezan a despertar. Tes que mirar de onde eres, cando empezan a pujar os árboles na túa zona, non? Cando empezan a botar eses brotiños que empezan a botar así como ramiñas, empezan a botar follas e flores, non? Porque sabedes que os de cuña se botan todo á vez. Pois, un mes antes, máis ou menos deso, é cando deberíades de podalos, para que lle dé tempo ao árbol a cicatrizar o corte todo o que lle fagamos. Entón, eu vou empezar a podar en febreiro. Hai cousas que se teño podadas, e despois hai cousas as que apenas lle vou a tocar, porque eu teño frutales, masanseiros e pereiras que se teñen a forma perfecta, e como eu son das que ando ca tixeira de podar prácticamente todo o ano, e en canto lle salen os chupóns que eu non quero, quítollos. Dame igual que sea agosto, setembro, outubro, a min dame igual o mes no que estea. Entón, se eu se lle vou quitando os chupóns, eu hai árboles que agora xa apenas lle toco. Quitolle algunhas pujas de fruto, produtivas, porque ao mellor botame moitas e son demasiadas masáns, ou demasiadas peras ou así. Pero en rasgos generales, porque habería que facer prácticamente un vídeo para casi cada especie de frutal, que sería o lógico, sería o que vou a facer. Pero... por norma general, os frutales hai nos que podar antes de que desperten, digamos, un mes antes de que desperten, antes de que empecen ca súa vida productiva dese ano, non? Para que lle dea tempo a cicatrizar todas as feridas e non emplee vitalidade ninguna en pechar os cortes que lle fagamos nós e emplee toda a súa vitalidade nas flores, nos frutos, nas follas e que se encargue das cousas importantes. Donde podo comprar miñocas lombrices de California? De California non chamanlle californianas, non é que sean de California, hainas por todo o mundo, pero chamanlle de California, californianas, porque a persona que descubreu que ese tipo de miñocas eran especiales para poder usalas en vermicomposteiras era un señor de California, e el chamoulles así, pero a ver, hainas por todo o mundo, ahora che digo. Esas miñocas son unhas lombrices especiales porque as lombrices que temos nós aquí, digamos, as autóctonas gallegas, tamén fan o mesmo traballo, o sea, van a comer e cagar e son tan importantes para a terra como as californianas. Cal é a diferencia? Grandísima, abismal, a diferencia tremenda. Que as californianas
viven en comuna, son capaces a vivir todas xuntiñas. Entonces, ti podelas ter en un sitio para que traballen aí para ti. Tens que facer a vida agradable, tens que botar de comer, ten unha vermicomposteira. Eu teño un vídeo de como se fai pasiño a pasiño, como se lle quita tamén o compost despois, pero tal. E son super productivas, moi productivas. É que hainas por miles de millones se as tes nunha composteira. Entón, como pregunta Eva María, onde se poden comprar? Eu sempre vos aconsello que se conoces a alguén que teña unha horta que máis ou menos teña unha horta ecológica, eu penso que van a ter as miñocas que ten unha vermicomposteira. Entón, podes despedir, porque que realmente non implica nada regalarche un puñado de miñocas, porque danse moi ben. E se non, pois a través de internet, eu sei que as hai, que teño mirado para outra xente e tal, e sí que é fácil de conseguilas, de compralas a través de internet. Non sei se en Amazon ou Amazon, como se diga, pois, ves, mira, di María José, eu compreinas en Amazon, moi ben embaladas, chegaron moi ben. Pero, de todos os xeitos, se conoces alguén que teña unha horta e que as teña, non implica nada darchas, de verdad, porque un puñadiño que poden ser 300, en un puñado, porque viven todas xuntas, cousa que as daqui, as nosas, as autóctonas daqui, as que viven, que son máis gordas e grandes, e que están ben mantidas, esas non viven en comuna, viven solas, son totalmente solitarias, e non soportan vivir encerradas, e menos soportan vivir na parte de arriba, o sea, entérranse moitísimo as nosas, digo daqui. Entón, por eso non valen para vivir en cautiverio, non nos valen para telas en unha vermicomposteira para que nos fagan o compost. Por eso teñen que ser californianas. Mira, aquí Cris diche que non sabe de onde eres, pero si que as miñocas eu teño moitas, eu tamén teño, pero eu non as embalo, nin as mando por correo, nin cousas desas, porque é unha liada. A pera masán que tes é arenosa. A pera masán, o naxi. Teño ganas de comprala, pero non me gustan as arenosas. Para nada, Susi. Que va. Ti nunca vistes un vídeo meu comendo un naxi, que é, mira, é crujiente, como imagínate a mellor pera que comeras na túa vida. Ese crujir. Pois extra, crujiente extra. Cheo de agua, sempre cheo de agua, que é unha barbaridade. O sea, mórdelo e píncache agua, como se morderas unha naranxa. O sea, nese nivel de cantidad de agua, é unha barbaridade. Non é excesivamente dulce como unha pera madura. Por exemplo, para min, unha pera moi madura faiseme moi dulce, non? Porque eu se sabedes que a min o dulce non me gusta. O sea, que recoméndomolo totalmente, o naxi, pera masán, ou masán pera, que ademais hai dous tipos. Hai un que é como máis verde, como máis color verde masán, e hai outro que é como máis, como a masán tabardilla. Sabedes cal é a masán tabardilla? Que é así como verde, pero tirando a castaño, con puntiños. Pois hai eses dous tipos de naxi. Haberá máis, pero os máis comuns por aquí son eses dous. E recoméndomolo, Ahora mesmo estamos no tempo de plantar tamén frutales. Xaneiro, febreiro e marzo tamén estamos no bo tempo para tal. Rosario dime, eu pediña aos reis unha vermicomposteira. É que non conseguir as caídas despois para contar para como as túas trouxena. Pois mira, se os reis che trouxeron, pois mira, ben vidas esa. A min as cousas esas que traen os reis así, que é de plástico, non? Me imagino. O malo que o bo que ten é que é para sempre, porque eu as caixas de vez en cando teño que renovalas. Pero tampouco non me costa nada, porque eu os pido ali na pescadería, como son as caixas do salmón, tíranas. Entón, pois nada. Di José Manuel, hola, non entiendo de que estáis hablando. Me acabo de meter. De todo un pouco, José Manuel, estamos falando de todo un pouco, o que pasa é que falamos en gallego, se a mí se me falas en castellano, tamén, se non entendes algo, tamén cho digo en castellano, que non pasa nada, non teño problema. Hola, estás en directo, dime Natalia. Claro que sí, Natalia. Moi boa tarde. Estamos agora mesmo en directo. Mira, o teu mensaje entroume ás 19:08
E son a que hora é? Debí de ter eu por aquí tamén pois non teño un reloj. Pois son as 19:09, así que estás en completísimo directo, Natalia. Iso é algo que lle pasa a moita xente, que non se dá conta de cando é un directo e cando é un directo en diferido. Non se dan conta. E depois sígueme falando durante todo o mes, hola. Entonces, pois, nada. Dime, Susi, muchas gracias. Xa teño que localizala. Vale. Acabo de llegar. Moi boas, Susanita. De plástico, dime Rosario, a composteira, claro. Pero, bueno, tamén así xa tes para sempre. Mandarasme unha foto por curiosidade, que a verdade que non sei como son esas, como eu sempre tuven así tal, pois... Natalia, encántame o teu canal. Moitísimas gracias, Natalia. Un placer. Estás suscrita, supoño, porque non sei se sabedes que o canal, a ver, vai moi ben, que eu non me queixo, pero creo que era o 70% das persoas que miran os meus vídeos non están suscritas ao canal. É algo que teño que recalcar moitísimo, que é completamente gratuito, a vos non vos costa nada. Suscribirse ao meu canal, que é un cuadradiño rojo que pon suscribirme, e daslle, e se che pon suscrito. Non vos costa nada, nada, nunca na vida. É totalmente gratuito. Que ter suscritos a min favoreceme moito no meu canal para que me vaia ben. E despois outra cousa. Bueno, dígolle a Natalia, ulla, como lle digo a todo o mundo, activade a campaniña. No meu canal, na parte de arriba, ten que haber un dibujo dunha campana que pon activar. E ti, se activas esa campaniña, o que vai a facer é, cando eu empece un directo, vai vos a chegar un mensaje como se fora de WhatsApp, como un cling, sabes, que lle podes cambiar o sonido, ou puñelo mudo, pero vai vos a chegar un mensaje e vai vos a dicir, Nusca está emitiendo en directo, ou Nusca acaba de subir un vídeo, chegache como un mensaje. Entón, iso está guai tamén, activando a campaniña, tendes vos que suscribir e activar a campaniña, así que estaría moi guai. Ten unha raíz de carballo que ten ao menos 10 anos, vale para facer o de suculento? Non che vale, tesmo que dar a min. Unha raíz de carballo, polo menos. Bueno, maravilloso. María José, xa sabes que eu son moito de poñer as suculentas en troncos, que mire, que me gustan as suculentas, todas. Bueno, os cactus non moito, pero as suculentas non tipo cactus, as que son así máis tipo crasas, que teñen follas, digamos, pois encántanme, toléanme. Nunca me parecen moitas. E gustame moito poñelas en troncos vellos ou que non tan vellos, pero que teñan cañotas, as cañotas que están furadas e tal, para min é maravilloso. E tal, bueno, na dun carballo é fantástico. Botalle un vistazo ao vídeo meu de como facer unha maceta nun tronco, porque, aínda que parece que é como moi lógico, bueno, pois teño un tronco con furado, meto a terra e meto as suculentas. Vou dando trucos, sabes? E máis, o outro día, paseando pola playa, encontrei un bastante grande, así, con un hueco bonitísimo, e teño a intemperie a chuvia, para que lle quite un pouco a agua salada, e vou facer outro tronco, para darlle outros... para vos dar outros truquiños máis. Así que, María, sí, váleche o tronco de carballo, a raíz de carballo, pero que a condición de que depois mo enseñes, por favor. 1000 fotos e enséñamo, vale? Por fin te veo, dinos Delfi López. Por fin te veo en YouTube. Asturiana, 56 años, en Bélgica y ahora en Valencia, pero te entiendo, eres la mejor. Moitísimas gracias, Delfi López. Bienvenida de volta aquí a Valencia, bueno, a terra, a España, e nada, e moi benvida aquí tamén ao meu canal. Boa tarde en Valladares, Vigo, hoxe un día soleado, pero moi frío. Son máis feliz desde que te descubrín. Esa estou suscrita. Ai, Susi, que cousas bonitas me dis, Dios mío.
Mira, diche Susanita, somos vecinas tocallas. Vecinas e tocallas temos aquí. Vamos ser unha comunidade de Susis e de Anas. Que guai, pois moitísimas gracias, Susi. Eu tamén estou moi feliz de que esteas suscrita no meu canal. A ver, teño que activar a campaniña. Suscritas estou. Pois activa, Natalia, porque solo implica, non che vai a costar nada, cero cartos, nada, cero. Así avísanche de cando eu suba cousas, ou un vídeo, ou un short, ou o que sea. Ou cando este en directo se che avisa. Nos que este en directo, sabes? Entón, se podes verse, se non, pois, despois míralo en diferido. Eu os directos vou nos a poñer sempre despois, para que a xente os poida ver, se non tal. Programarte. Ah, que bonito esa xogo de palabras. E dar a like, eso, si estamos aquí, nos gusta, si estamos aquí é porque nos gusta, así que dadelle a like. Eso tamén é moi importante, outra cousa que moita xente mira o vídeo, máis, eu podo ver as estadísticas, por exemplo, e poño un vídeo de 20 minutos, o 90% da xente miro, durante o 80%, casi todo o vídeo, e non lle dá o like. O sea, se miras tanto é porque che gustou, non costa nada darlle o like, e iso tamén é moi importante para a xente que temos así canales e así. Dime, Marta, coruxeira. Ai, coruxeira de coruxa, non? Ti eres tamén das que che gusta coruxear. A min tamén, gustame moito. Descubrí o teu canal estes días. Ai, fai pouquiño, logo. Bueno, pois ben vida, Marta. Grazas por todo o que estou disfrutando cos teus vídeos. Un saúdo desde Vigo. Arre, que xa de xente teño de Vigo, O sea, aquí hai moitísima xente de Vigo. Ah, que guai. Marta, genial, pois moitísimas gracias. Ti falalle ben de min á xente de Vigo, que se veñen suscribir todas. Hola, Susi, veciñas, eres de Vincios, bueno, aquí xa hai como temas así que xa están falando entre eles e tal. Dime, Celia, teño que mirar se estou suscrita, son nova nesto, estou encantada co que aprendo contigo. A ver, teño que dicir, a favor de Celia tamén, Celia Lojo, que moita xente, pola miña edad, quero dicir, pola edad que teño uns seguidores dunha edad, non hai que facer. Se tes 15 anos, vanche a seguir máis ou menos os de 15, 20, 30. E se tes 50, vanche a seguir 50, 60, é así. Entón, moita xente da que me sigue a min non sabe que é iso de suscribirse. Non sabe como se chega siquera ao canal, chegan os vídeos porque os ve por aí ou alguén os comparte. Eu entendo, que eu hasta o outro día, bueno, o outro día non, pero eu, que xa estou nunha edad que, cando digo o outro día, é calquera tempo comprendido entre onte e fai 20 anos, o outro día. Bueno, pois, eu hasta outro día non entendía o de YouTube. Cando me dixeron YouTube, pero que é iso? É un chisme onde se suben vídeos, é porque quere a xente subir vídeos, na miña cabeza non me entraba, dixo, pero é logo a xente para que quer subir vídeos, que pelos teño, Dios mío querido, teño aí o chicho todo acá. Pois non o entendía, así que é normal. Como vai a recollida de peles na túa zona? Bueno, vai indo, mañán vamos a Santiago a protesta, pero a recollida de peles é complicada porque a marea trainas moi xiscadas. E aquí, é que ni máis ni menos, as mareas andan con eles de arriba para baixo, e mezclan no ca area. Entón, ti colles así un puñado e o 70% ou máis, o 80% ou o 90% é area. E o resto son peles, é dificilísimo quitalos. Está, bueno, vamos indo. Vamos a tardar moitos anos en acabar de quitar eso, e non creo que se quite nunca de todo. Eso o teño clarísimo, nunca. Porque mimetízase tanto co entorno, ca area, que é difícil velos. Se é unha playa que ten cachiños de cunchas máis ou menos dese tamaño, é que é dificilísimo. Temos un problemón. Pero, bueno. A ver, Mari Carmen, maravilla, tamén son fan das suculentas, de momento teño poucas. Bueno,
O importante é saber que che gustan e empezar a ter algunhas, sabes? E despois xa tal. Mira, escoita, dime Marta Coruxeiro, de Coruxeira porque son de Coruxo. Unha parroquia de Vigo, outra persona de Vigo. De Coruxo é un sitio. Joder, que nombre máis chulo. Pois pensei que era Coruxeira de Coruxa. E as coruxas, como teñen así os ollos e están a vigilar toda a noite, pois chámaselle coruxa a unha persona que é moi curiosa. Pensei que era por eso. Bueno, pois, gracias Marta, non sabía que había un sitio en Vigo que se chamaba Coruxo. Nusca, sembré guisantes e non me nacieron. Pode ser que lo sembré donde antes había cebollas. Non ten mal ningún. Incluso é unha maneira de rotación, o sea, sembrar guisantes donde houbo cebolas é perfecto, está genial. Eu opto por dúas cousas. Unha, que chovera moitísimo eses días e que o chícharo, porque pásalle aos guisantes, o sea, a tirabeques, a favóns, calquera tipo de legumbre que se parten dous, o sea, as legumbres, non? Que xa sabes que teñen a casca de fora e se parten en dous. Se teñen demasiada humedad, demasiada, o que fan é, ti sabes, Casa Rural María, non sei como chamarche, María, chamache María. Cando posas lentellas de mollo, ou os garbanzos, ou así, para facer a comida ao día seguinte, non? Ti polos de mollo, empezan a hinchar, non? E non deixan de hinchar. Entonces, ti cando plantas guisantes, non? Os chícharos, tirabecos ou así, a Ana Rosa ten que retirarse. Viquiño, moitas gracias polo do libro. E veña, parabéns polo do canal. Gracias, Ana. Viquiño, gracias por estar aquí. Ti, claro, se o momento que plantastes choveu tanto e había tanta humedade nesa terra que o chícharo, en vez de germinar o guisante, ou tirabeque, ou fabón, ou a nentella que plantes judías, demasiada humedade, o que fai é que non sea capaz de germinar, ou que bote o germen, pero que como ten tanta humedade, siga expandíndose, e o que fai é pudrir de tanto que se expande porque ten demasiada humedade. Entón, pudo ser que pasara eso, que ainda estás a tempo de plantalos, María? Os chícharos, ainda podes agora plantalos tamén, Ou que cando empezaran a nacer, que isto tamén suele ocurrir, que pasara por ali, sin querer, un corvo, unha peja, unha urraca ou un merlo, que non sei como se chaman en castellano, pero que son uns paxaros que son así un pouquiño máis grandes, e que os vira brotar, é que chos comera todos, Porque se son corvos, xa é raro que ande un corvo solo, normalmente andan en manada, non? 3, 4, 5 ou 6. E como un encontre un nacimento de chícharos ou de millo ou así, se piñan chaleira toda, Entonces, claro, pudo ser calquera desas dúas cousas, non lle botes a culpa ao chícharo. E volveu a intentar, volveos a plantar. Agora que esas chuvias teñen que ir a menos, non lle queda outra, volveos a plantar, faime caso. Mercedes, Nusca, a veces non lle dou a like, pero non é porque se me olvida, faz ben recordalo, porque eu doulle sempre. Encanta de gracias. Pois para iso, dalle o like antes de empezar a ver o vídeo, que tamén vale. Porque senón despois, xa... Soy Bruno, hola, soy Bruno, que tal? Gústame eses emoticonos que puxaches, non sabía nin como se poñen eses emoticonos tan chulos. Por que soy Bruno Roblex ten eses emotis tan chulos? Fai así. Eu te que fai así. Que guais. Bueno, pois xa sabedes, hai que dar a like. Nusca, aquí tamén temos bo clima para a horta porque estamos preto do mar. É que, claro, é o bo que temos ao estar preto do mar, todo se neutraliza, non? O frío. Fun dar unha volta e estaba recollendo as dichosas bolitas. Bueno, pero ventaba moito. Eu con vento e con frío xa non podo porque pesa-me a doer os meus oidiños e non podo ir. Que mágoa, teño que marchar. Saúdos, boa tarde a todos. Ro, pois saúdos, home, non te preocupes que hei de deixar o... Por se o quixeras ver, que tampouco non tal, pero... Eso, hei de deixar despois colgado o vídeo. Encantadas nós de terche aquí. Os guisantes podreceron na terra, de tanto que choveu. Eso é o que dixo eu. Bueno, a ver, pode ser as dúas cousas, porque eu teño os visto
con mis ojitos, os merlos, os corvos, as pejas, as urracas, esas, como ves a brotar así os aqueliños novos, están hinchadiños co brote novo, para eles é un manjar. Van tiqui-tiqui, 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 vanchos comendo todos, hasta que se afartan, e mañán volven. Maite, hola Nuska, te mandaré la foto del kéfir, vine tarde, hoxe non pude antes del trozo como la lenteja. Xa sei quen eres, Maite, vale. É que Maite preguntoume unha cousa do kéfir, diz que lle deron un kéfir demasiado pequeniño. Oye, Susanita, ti tamén tes eses emotis chulos? Como facedes logo con eses emotis chulos? Aquí dime Mariluz que é do Caurel, desde Lugo, claro, me encanta o Caurel. E máis, gústame o nombre, pareceme tamén moi sonoro dicir do Caurel. Sigo desde Barcelona, encántame todo o que faz. Pois moitísimas gracias, Mariluz. No Caurel tamén ten que facer frío estes días. Que cuidado. Samuel, no, Samil. Samuel, retor. Donde se escribe salen os muñequitos, e posme unha cabusa a min, que chulo! Me cagina, acaba de chegar, pero Angie, chegas a tempo, terei que velo máis tarde, eso sí, pero mire, eu antes de marchar vou a recordar as novedades importantísimas que viña a traervos hoxe. Polo menos tres einas de volver a repetir. Así que non te preocupes, Angie. Depois pódelo volver a mirar se queres, se che prestes, se non, pois, nada, que aquí estamos. Conchi, que está encantada de seguirme. Hola, Mari, Mirlo. Teño que marchar. Que máis? Eu tamén sembrei guisantes e afogaron. María Beceiro, volve a sementar. Faime caso. Podedes volver a sementalos agora. Chícharos e tirabeques. Pos favóns, ao mellor, se é un pouquiño tarde, pero tamén os podedes plantar. Pos favóns, é un pouco tarde porque a planta, co calor, é moi apetecible porque ten un interior moi dulce, moi apetecible para os pulgóns. Entón, escolle demasiado pulgón co calor. Vaise a moito ao verán para ter produción, digamos, non? Para empezar a comelos. É moi fácil, telos á dereita. É que eu non podo escribir. Escoita, eu podo escribir? Non. Non. Todos os mensajes son visibles. Non, eu non podo escribir. Eu só podo falar, pero eu tamén encantada, porque eu faladeira son chuncacho. Así que agora empeza a enfriar. Xa vou outra vez. Sí, bueno, pero, a ver, isto hasta maio, xa sabemos que máis ou menos hasta maio vai a estar así. Van a vir semanas de moito frío, ou semanas de moita chuvia, ou van a vir aínda abril aguas mil, hasta o 30 de maio, non quites a capa nin ensaio, aínda a bella queima o tallo, aínda que sea de carballo, e cousas así. Pero, bueno, gracias, María, de nada. Pois, pero hai que capear con esas cousas, hai que capear. Porque venche unha xiada un día de chuvias fuertes e levouche todo. Pero non por iso vais a deixar de plantar, Dios mío, non volves a plantar e listo. Compras as sementes. Bueno, e que tal, ojo, que máis me contades? A ver, contádeme algo ou preguntádeme algo. Bueno, mirade, fai xa 1 hora e 28 minutos que entramos no directo. Ai, sí, que chulis, mira que contenta está Inés. Hola, María Alonso, acabamos de chegar e estamos descubrindo os emotis. Que estamos descubrindo, ai, que bonito o Pinjo Inés que está triste, porque está triste, porque está enfriando outra vez. Ai, a min escribídeme sempre con eses emotis bonitos, que me faixeme moi chuli. Milagros, hola, eu tamén acabo de chegar, pero escoitei o dos guisantes. A min creo que non me quedou ningunha semente sin nacer. Que fago? Teño que mondar. Que é mondar? Rarear? Ni se che ocurra. Os guisantes han de ir ben, sí ou sí, non te preocupes. E o que pasa que se son dos altos,
porque hai chícharos que son de mata alta e outros que son de mata baixa. Se son dos altos, tens que poñer agora xa unhas canas, un cordel para axudarlle a guiarlos a que estean levantados. Incluso podes levantar, se che son moitos, porque me dis que plantastes moitos e foronche todos arriba. Pois entonces, milagros, levanta uns poucos, pon un par de canas, uns cordeles, e levanta uns poucos e os outros deixa os arras de chan, para que non se amontonen moito nin arriba, nin no chan. E así non se che ocurra rarealos. Así que tira para diante. Eu podei os pimentos de Padrón e secaron. Me imagino que pusestes, eu podei os pimentos de Padrón e secaron. Bueno, pois, si, podei. Pois, agora en marzo xa plantas outros novos. Compras unhas plantas novas e listo, Teño un veciño que lle bota aos árboles foro. Vasme ter que explicar o que é foro, que non sei o que é. A ti que che parece o aceite de inverno para os frutales? Que dices, vale a pena? O aceite, o que lle chamamos o aceite, María, sí que é esencial, porque hai os aceites que se lle botan agora no inverno aos frutales máis ben de cuña, aos pexegueiros, aos melocotóns, ás claudias, aos fotóns, aos collóns de frailes, as cousas todas de cuña. O aceite que se lle bota é para evitar que os bichos entren na flor, para non ter despois frutas con bichos, así que estou totalmente de acordo en que lle hai que botar o aceite, o que se lle chama o aceite de inverno, que será un tratamento preventivo. Como o seu propio nombre indica, hai no que prevenir, porque depois só che queda lamentar, Depois xa no verano non ten arreglo. O sea, se o vas a botar, hai que botar agora. De feito, xa tiña que haber sido en diciembre, agora que están empezando a empujar os árboles, a botarllo. Preguntade por el no sitio onde compredes normalmente, na agraria, vos, ou o que sea, polo aceite do inverno. Sulfata, se lle botas, se lle listo, igual lle tendes que botar 2 ou 3 veces e listo. Pero non sei o que é o foro. A ver, unha palabra que se pareza a foro, non sei. Explícame, María José, o que é o foro, que non sei o que é. Os meus pimentos e as berenjenas xa naceron, que as 2 primeiras follas sementei polo Nadal. Bueno, si, está ben, a ver, os pimentos e as berenjenas tardan moitísimo máis en nacer que, por exemplo, os tomates. Para os tomates ao mellor é algo cedo, tendes que esperar, dependendo de cando levedes as plantas vos para a vosa horta. Pero como fixo aquí a amiga Mercedes, fixo ben, porque os pimentos e as berenjenas tardan moitísimo en medrar. Está ben plantalos en diciembre ou en xaneiro, Todo máis, sementalos, digo. Sementar, non plantar, Que hasta ahora, digo porque descubrín por ti que se podan e non se arrancan. Porque eu teño pimentos desde fai moitísimos anos, Teño algunhas plantas de pimentos que cuidado. Bueno, que xa vos las teño enseñado. Pero aquí en Zúrich, en Zúrich, que longe estás, Carmen. Está todo nevado, moi bonito. Un saludo, abrazo, un bico, Carmen. Zúrich, a min a neve non é que me encante, porque a mí gustame o caloriño, non che son moito de fríos. José Luís, desde Buenos Aires, non sabía que o sabía directo, se non o sabía nin eu tampouco. Ponche unha cousa así imprevista, José Luís, porque como mañán teño un objeto que teño que ir a un sitio e non podo estar aquí con vos, dixo eu, pois acordoume a mañán e dixo eu, pois se a xente se apunta, pois se facémolo hoxe en vez de mañán. Entón tampouco sabía, José Luís. Benvido, desde Bos Aires. Que tal está o tempo por Bos Aires? Supoño que tamén estará así como aquí. Fresco. Botelle fósforo. E que é fósforo? Non sei o que é. Fósforo. Que lle bota? Non é foro, é fósforo. Pero para que lle bota fósforo? En que formato? Porque non entendo eu para que. Ao mellor é algo que eu non sei. Será azufre? O azufre sí que é fungicida tamén, pero fósforo, non sei, non teño nin idea. Que creo que quere dicir ferro. Ferro sempre lle fai falta tamén aos frutales. Bueno, non sei. O que comentaches de plantar sería dentro do invernadero ou na horta. Se sementamos agora, non se pode sementar a intemperie,
porque ainda fai moito frío. A ver, hai cousas que non lle importa. Zanorias, por exemplo, ou algún tipo de lechuga, non lle importa que sea agora frío, sempre cubertas, con un plástico ou un... Eu teño a mampara esas que eu reutilizo, tapo, pero tapadiñas con plástico. Pero eu digo que para sementar os pimentos e as berenjenas que dixo por aquí unha amiga, ten que ser en interior, ou no invernadero, ou en caixas, e que podas ti andar a metelas para dentro e para fora, sabes, poñelas que lle dé o soliño, pero depois no frío, cando faga frío na noite ou así, que as podas meter para dentro, entón unha caixa que podas transportar. Claro, as sementes hasta agora non nacen con tanto frío, non pode ser en fora. Hai cousas que sí, pero estas cousas que van a ser solanáceas no verán, que son pimentos e tomates aínda moi cedo, perdón, pimentos e berenjenas, eso, ou en invernadero, ou senón nunha caixiña que podas andar con ela para metela ao caloriño cando faga frío, cando chova moito e tal. A ver, Boas, chegaste a plantar algunha vez lufas? Sí, claro, aí, dende logo, Espera, que a teño aquí, vou xa enseñar. Clase magistral de lufas. Vamos a ver. Esta é unha lufa. Esta é a mesma lufa, pero está secando. Ainda, o sea, ahora xa está seca, se lle podería quitar a cáscara de fora. Isto é unha esponja vegetal, o sea, é unha esponja natural, ten textura, escoitada, non sei se escoita, Ai, que me caen as sementes todas, Dios mío! En dentro están as sementes, vedes? E se lle fago así, caen as sementes. Bueno, agora non cae ningún escoita, así, ves? Son sementes moi parecidas a dunha calabaza, de feito é a mesma familia. Cando están tiernas, a lufa, cando está tierna, cando aínda non virou o seu color amarilliño e está un pouquiño blandiña, cómese, non sei se o sabíades, pero a lufa cómese. Pódese comer como un calabasín. De feito, ten un sabor moi parecido ao calabasín, é algo así parecido. Despois non se pode comer porque logo empeza a facer como estas fibras, sabes? Que son as da esponja vegetal. Se está moi curada, é mellor para estropajo, para usar como estropajo, para lavar a lousa e así, porque se volve moi ruda, moi áspera. Entón non se pode secar tanto para usala como esponja do corpo. Eu non uso esponja para a ducha de ningún tipo, pero para estropajo é así, está moi ben. Hainas que deixar secar, escoitade, hasta que sone como unha maraca. E despois isto, sí que xa se lle pode quitar. Vou facer aquí unha cañeira, a ver, aí está. Vou lá abrir, para que a vexades como é, vedes? Así, e quítaselle a tona esta. Cando está seca, hainas que deixar secar, porque senón saleche bastante ben. Entonces, esta, volves a plantar. É que aquí vou fazer unha cañeira que non quería fazer tanta cañeira, porque isto estala moito e fai así, vedes? Ai, coño, que se me cae por tudo. Esta é a esponja vegetal, chamada tamén lufa. Mirade para aquí que a cantidade de sementes me caeron aquí, Dios mío, vedes? Fixe unha cañeira, pero bueno, así tamén xa vos enseñín a lufa. Haina que poñer en un sitio, se a plantades, haina que poñer en un sitio onde poda jadear, porque fai como se fora unha curcubitácea, como un melón, por exemplo, unha sandía, eso, non? Que fai a vara, pero se está en un sitio onde pode colgar, mellor, porque as lufas é mellor que estean así colgadas, para que sequen ben, porque se están en contacto co chan, pudren enseguida, non pode ser, teñen que estar colgadas, ou nunha viña, ou nunha alambrada, ou así, ou facedeslle un sitio
por se a queredes plantar, un sitio especial para ela, porque vai a estar a botar ramas por todo e vaise a agarrar, porque saca os peliños así como a viña, non sabes? Que sacas os peliños e se agarra. Pois, eso. Ai, que maravilla, eu levo intentando varios anos e sempre acabo morrendo. Cando recomendas sembrar? Moitas grazas, unha aperta. Xuiz, mira, Xuiz é loco. Tela que plantar con caloriño. A ver, unha cousa é sementala. Ti sementar, por exemplo, non sei, de onde eres? Xuiz, é loco. De onde eres? Porque tens que esperar a que non faga frío na túa zona, porque é unha cousa moi delicada, é como un calabacín. Ti plantas un calabacín agora non che vai ir arriba, nin de coña. Un calabacín, un pepino, unha sandía, falle falta calor, moito calor. Horas de calor ao día, mínimo 6, 7, 8 horas de sol. Entonces, pódelas sementar dependendo de onde seas ti, de onde deixe de facer heladas en marzo, abril ou maio, sabes? Unha vez que plantas a semente, nace enseguida, en un mes atés unha plantiña jopa, e un mes e pico, 40, 50 días, atés unha planta para levar para o seu sitio, para trasplantar. Entonces, ti conta 40 días para atrás, para cando a leves para a horta, que non fagas xa fríos, que non fagas heladas. Unha cousa é un día de frío ou de chuvia, home, non pasa nada. Pero dá justo como explicas todo. Se digo moitos tecnicismos, tamén avisádeme, que eu digo de outra maneira. Ou se non sabedes... Sabes que pasa? Que tamén vouche dicir unha, Óscar, que se te acostumbras a escoitar solanácea, pois pouco a pouco, aínda que non intentes, que a túa intención non sea estudiar ese nombre e saber que tipo de plantas é a familia das solanáceas, pouco a pouco vai che ir sonando. E entonces, pois, pouco a pouco, pois, vas sabendo máis e aprendendo as cousas sin querer. Entonces, solanáceas, tipo de plantas que se van a plantar na primavera para ter os frutos no verán e que necesitan, sí ou sí, mínimo 7 ou 8 horas de sol ao día. Cales son? Tomates, pimentos, berenjenas, por exemplo. Pero as curcubitáceas, que son todo tipo de plantas parecidas a melón, sandía, pepino, calabacín, calabazas, todo tipo de calabazas, zapatillos, todo eso son curcubitáceas, pois eso, é que non se me vaya, Xuiz el loco, son da Coruña, pero da Coruña tamén son eu, pero eres do interior ou eres da beira-mar, porque iso influye. Bueno, non fai falta que mo dixas, quero dicir, eu tampouco non teño interés ningún en saber de onde son, se vos pregunto é para poder darvos un consello un pouquiño máis acertado, un pouquiño máis axeitado. Isto é como a médico, cantas máis cousas lle dixas, mellor che vai a saber recomendar. Pois eso, non fai falta que mo dixas, só é que ti pensa que se a semente da lufa, como eu che digo, non, que tarda ao mellor 40 ou 50 días en ser unha planta xeitosa xa para trasplantar, para levar para o exterior, para o seu sitio definitivo, conta que cando a vayas a levar para fora non pode facer xeada ningunha. O sea, de onde seas, depende na Coruña, se eres da costa, en marzo e abril xa non hai xeadas, pero se eres un pouco máis do interior, pois ao mellor tens que esperar a maio, sabes? Sementalas, en abril, e esperar eses 45 ou 50 días ou 60 ao mellor, non creo, 2 meses é moito, pero en que estea a planta xa xeitosiña para sacares para fora. Entón, hola Paula, Abel, Abdel, que non o dicía ben. Hi, alguén. Hai alguén. De que hablas? Hablamos de plantaciones de lufa. Mira, ves? Esponja vegetal natural de lufa. Estábamos hablando de cando sementalas, de cuándo sementar, de cuándo poner las semillas en la tierra para poder trasplantarlas e tener esponja vegetal. Mola moito. Hoxe vin o teu vídeo do cabello de Ángel e pola tarde vin que aínda tiña algunha calabaza na planta. En serio, Ana? Anacleta? En serio? Pero tes unha planta de cabello de Ángel que aínda sigue viva? Ai, temperie! Eso sí que é un logro, non o que teño eu na miña horta.
conseguir que estea unha planta viva a estas alturas do ano. Pero ti onde vives? En Tenerife ou en Mallorca? Non, en Mallorca tampouco, que tamén fai neve. Ti onde vives logo? A ver, Anacleta. Anda, pero estás só inventando ahora mismo. Moi benvida, Conchi Monge. Oi, que chea de emotis me manda Alicia Fariña. A ver se os interpreto. Hai un mono enfadado que se marcha, un pingüino que silva para outro lado e un pito que prefiere non mirar. E o outro está namorado do wifi. Me parece que sale da cabeza un chisme de wifi. Ai, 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 ai. Que sorpresa, Alicia Fariña. Como me gustan esos emotis. Bueno, zona de Culleredo. Entón é preto da costa, joder, ao lado da ciudad. Bueno, ao lado da ciudad non, nas afueras, digamos no interurbano, non? De la Coru. Culleredo, por onde está a laboral? A universidade. Eu conozo por aí esa zona. E o aeroporto tamén. Bueno, o aeroporto non está en Culleredo, pero máis ou menos está por aí na zona. Bueno, pois, eso. Entón, aí é mellor que esperes, pois eu diríache que a finales de febreiro ou marzo incluso, miro que che digo, para volvelas a plantar. Son fáciles de encontrar porque fai uns anos isto era casi imposible encontrar as sementes, pero ahora xa se poden encontrar casi nas tiendas como ao lado das zanorias. Se non é unha cousa que teñas que pedir e dicir, podías me traer sementes de lufa para plantar. Hombre, chegaron os Félix, hombre. Moi boa tarde, Félix, pero ti, hombre, onde estabas metido? Dios mío, se che botábamos de menos tamén. Se non avisan desde o Porto, desde Portugal, en serio, que estás en directo. Bueno, pois moi benvido, Félix. Menos mal que che avisaron, tamén che direi que se levamos casi 2 horas, que cuidado. Bueno, terei que mercalas pronto e sementalas para abril, entón. En abril, non porque xa te vas casi a junio, maio, mediados, bueno, ti compras antes, dependendo como vai a marzo, estou falando con xuíz, para todos, pero con xuíz. Plantas en marzo, mellor, a mediados de marzo ou así. Si que as encontras, home, que non vas a encontrar, que as que collín ben valían para abono. Vale, despois, a ver, este ano vou facer un vídeo sobre a lufa, porque ni se pode plantar a ver, plantala sí, xa vos adianto que para ter lufas hai que telas en un sitio que estea elevado. A lufa ten que estar colgada, ten que estar así. Bueno, poño a man debaixo porque estou facendo unha cañeira na cocina de sementes que me caen por todos os lados. A lufa ten que estar así, na planta, o sea, colgada, así que se a plantades non vale calquera sitio, non vale aquí entre unha lechuga e un repolo, non é así. A lufa, adianto-vos, buscadelle un sitio por onde poda jadear para subir, ou unha alambrada que depois faja así e podan estar colgadas así, porque senón non as logrades, Vamos a quedar en Buenos Aires 28 grados. Non che dá envexa? Home, non, a ver, eu aquí na miña casa tamén por aí debo de ter, pero a mí gusta moi frío, José Luís, non sei. Si che digo a verdade, a estación que menos me gusta é o verán. Gústame moitísimo a primavera e o otoño. Entre medias, pois, como aquí agora en Galicia temos un primaveroño, xa vai todo xunto, agora aquí non temos 4 estacións diferenciadas, temos un primaveroño e un inverno, xa non hai moito máis. Bueno, vamos allá. Eu tamén son da Mariña, lucense, pois encantada. Nusca, ti fixaste na lúa cando faz os semilleiros? Por suposto que sí, claro, pero depende, digo sempre, é que depende moitísimo de varios factores. Pero un día teño que facer un vídeo só para explicar isto, porque non é todo tan así ou así. Hai moitísimos matices polo medio para explicar. Entón, depende primeiro do que sementes. Non é o mismo sementar chícharos que lechugas, que zanorias. Son 3 cousas totalmente diferentes, así a grosso modo, Os chícharos dá igual cando os sementes, porque a influencia da luna non lle vai a perjudicar en nada.
porque se lle axuda a medrar máis, un chícharo nunca vai a grelar, que é o que queremos evitar, por exemplo, cando plantamos unha lechuga. Unha lechuga ten influencia a luna, porque como é tan rápido o seu crecimento, bueno, agora no inverno co frío vai máis lento, pero unha lechuga é tan rápido que en un mes trasplántala, en 2 meses ou 3, tala para comer. Entón, a influencia da luna é como máis fuerte, porque ten un ciclo de vida moi corto. Pero, por exemplo, non sei, non é o mismo que plantes os chícharos, teñen ou os favóns, dá igual, porque o favón, que vai a facer a luna? Facer que medre moito máis? Non pasa nada. Poslle unhas canas, aguántalo dereito e listo, vai a botar máis favóns, por exemplo. Entón, sí que me fijo, pero para certas cousas, para outras non. E máis, vou-vos a dicir, non sempre, non é unha cousa que diga eu, que teño que plantar os repolos e vai a luna de forza. Tampouco, se os teño que sementar sementos. E ao mellor, cadra má suerte de que neses días non germinou a semente, a luna non lle influenciou, e cando a luna se empeza a ir a menos, cando empeza co devalo da luna, é cando empezan a salir as sementes. Pois tuve suerte porque lle facía frío, as sementes non germinaron e non lle influenciou, sabes? Entón, hai matices. Cando podemos semillar la pera melón? Pera melón. Vivo en la zona del interior. Pero compraste as sementes, María Alonso? É que isto teño que explicarlo outra vez. A Lanusca quería saber en que luna se colla a navisa. Na viña das versas. Das versas, pero as versas non as terás agora. Agora é imposible, non? Sí, mira, agora che contesto, espera, que estaba... o da pera melón. María Alonso, a pera melón de semilla é un delito. É delito comprar a semente porque é unha semilla tan diminuta, é que ti, mira, colles un grande arroz, divídelo en 80 partes e cada unha desas partes é unha semilla da pera melón. Demasiado pequena, o sea, que é demasiado pequena. Eu xa teño enseñado en algún vídeo, creo, pero, bueno, hai de facer outro vídeo e enseñárvola, porque é demasiado pequena para facela germinar, para facela brotar. É dificilísimo, casi imposible, que un peramelón se logre de semilla. Entón, eu recomendo que busques a planta, de onde sea, pero que busques a planta. E se xa compraste as sementes, espera, porque fai moito frío aínda. Entón, se xa telas sementes non as vas a tirar, intento, pero é dificilísimo que a pera melón consiga brotar de unha semilla, porque é pequeniña, pequenísima. Pilar é a primeira vez que está no meu chat. Pois benvida, desde Pontedeume, desde que che vin por primeira vez, exíjote. Moi ben. Pilar, non te olvides de suscribirte no canal, que iso que é gratis. E dalle aí ao me gusta, ao chat, e me gusta. Hola, Guaixa, que nombre tan chulo tes. Dome conta desa foto, ti conósoche, que me falas moito tamén por Facebook. Sí. María Carballeda mándame un corazón bonitísimo, un corazón con alas así. Que bonito, que lle quería contestar? Quería saber en que luz... Mira, a neviña das versas, ou do repolo, non é que haba que mirar a luna. O que tens que ter cuidado, Marga, porque sabes como é a maneira de espijar un repolo ou unha col, non? Unha verdura de col, os coleiros. Botan como se fora unha espiga parecida ao das gramíneas, porque será unha gramínea. Bueno, non, si é gramínea, porque ten as sementes en vainas. Entón, cando esas vainas, o único que tens que ter cuidado, en vez da luna, olvídate da luna para recollelas, é que esas vainas estean totalmente maduras. E iso, como se sabe? Ti tocas xa unha vaina, non sei se sabedes como é unha vaina do repolo, non? Para coller as semillas, non? Estamos falando das sementes.
Unha vaina parecido a esta patilla da gafa, así deste tamaño e deste ancho, máis ou menos. E pode ter entre unhas 10 ou 12 semillas de repolo ou de bersa, non? De coles. Ti tens que tocar a esa aquela, así, e tens que escoitar as semillas dentro. E a fancha así, clic, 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 escoitalas bastante. Ten que estar as semillas secas dentro da vaina, faslle así e escoitalas. E telas que recoller antes de que a vaina abra, porque senón pérdelas, quedes sin elas porque caen todas ao chan. Entonces, vala vigilando que se queres collerlle a semente dese repolo ou lombarda ou calquer tipo de col, de verdura, de col ou así do coleiro. Fíjaste, deixase unha ou dúas ou tres e fíjaste cando a espiga empeza a facer ruído así a aquela, escoites a semente, que non empece a abrir, cóllelas con cuidado, cortas cunha tixeira e colles toda a espiga. Esa espiga, a mellor maneira para min de gardalas é boca abaixo en unha bolsa de papel. Isto é super importante, porque o plástico sempre pode ir un pouco de humedad e collen moho, e pudren as sementes e quedan inservible. Entón, o mellor é nunha bolsa de papel, ti cortas a vaina, xa che digo, cando está seca lle tocas e fai un ruidiño, nunha bolsa de papel boca abaixo e colgas a bolsa de papel aínda hasta que as queiras sementar, sabes? E despois, con batelas así dentro da bolsa, xa lle caen todas as sementes e depois vacías así a bolsiña e xa che caen todas as sementiñas e xa tes as sementes do aquel. Para iso non hai que mirar a luna. Lo intentaré tamén conseguir la planta. María, sí, intento a todo, home, se tes as sementes, xa tes que sementar, non as vas a tirar, pero intenta conseguir a planta porque ojalá o consigas, pero dígoche casi con total certeza que non vas a lograr ni unha sola plantiña. Conchi Monge pregúntame, que é un chícharo? Os chícharos son los guisantes, en castellano son guisantes, en gallego, na miña lengua, son chícharos, chamámoslle así. Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos e máis cebolas. Pois os chícharos son guisantes. Estábamos falando antes moito de guisantes, así que, Conchi, contestada a pregunta. Aínda que Susanita tamén xa se me adiantou e sabes o que se lle contestou. Moi ben. Ivana é unha ragazza. Ivana Borrás, eres de Italia. La bona será el vaguín na porta de Italia, vaguín vagón. Agora están vivindo todas as cancións. Tres ragazas rabindo onde estaba Mirlache. Seiche cantar en italiano tamén, dios mío. Regalaron as sementes do tamarillo, o tomate de árbol. Tarda moito en medrar e dar froito. Nada, Rosario, mira. Ai, dios mío, se me doi o lombo de estar aquí. Levamos casi 2 horas. Mira, como era, Rosario. Deixa que o tamarillo, deixo en un platiño, en un papel, ou así, mellor, en riba dun papel, donde non lle dea nin a luz directa do sol, nin nada, nin demasiado calor, quero dicir, non o puñes ao lado do fogón, nin ao lado dunha fuente de calor importante. E deixo hasta que casi empece a pudrir, que sobes como que está blandiño. Pa que? Pa que as sementes que estean en dentro se sigan nutrindo da vitalidade que lle aporta a pulpa da planta, do fruto, non? Porque me imagino que che darían o fruto. E se é así, pois deixa que hasta que casi pudre, non deixes que pudre, porque senón, se chega a pudrir, tamén poden pudrir as sementes. Pero se esperas hasta que o froito estea casi pudrindo, esas sementes están maduradas, están como listas para non quitalas prematuramente dun fruto e que estean aínda inmaduras, sabes? E despois plántalas, que che direi eu? Non sei, pero po mes, espera un mes máis, en febreiro ou así, podelas sementar. Separas bastante, porque é o mismo que fago eu, por exemplo, cas plantas de tomate normal. Vou vos enseñar unha cousa. Esta
esta é a miña forma de guardar as sementes de tomate. E ti vas a facer o mismo ca Puerto Marina, la Patagonia. Que me dicen, Argentina? Marta Cornejo? Pois un saludo super especial para tan lonxe, Un bico. Marta Cornejo. En Argentina. Que pasada. Que lesos chegamos. Bueno, pois mirade, isto eu gardo os tomates así. E isto é o que vas a facer ti co teu tamarillo. Cando xa lle pasen uns días, a ver, é que eu quería vos enseñar, pero penso que se ve ben así. Vos fijadesvos como están estas sementes, de separadas. Hai polo menos 3 centímetros entre cada rosario, sí. Entre cada semente hai 3 centímetros ou 4, pois este é o que vas a facer. Colles a semente ca súa pulpiña, sabes, que teñen as sementes dos tomates e do tamarillo, tamén, ten como se fora un envoltorio de unha especie de gelatina. Bueno, pois con ese envoltorio e todo. Polo nunha servilleta, así, plin. Sepáralo 3 ou 4 centímetros, outra. E pos nunha servilleta entre 9 ou 10 ou 12 sementes, máis non. Por qué? Porque isto despois o que se consigue... Estou enchendo todo de sementes, Dios mío. O que se consigue isto e despois eu planto a servilleta así. Poño terra, poño así a servilleta, porque as sementes van a ter a forza suficiente para desfacer a servilleta. E se non, tamén podes quitar o cacho de servilleta que non ten semillas e ti plantas isto así. Que vamos a conseguir con isto? É unha maneira fantástica de guardar as sementes dos tomates. O que vamos a conseguir con isto é, como se están pegadas ao papel, daí non se moven. Por moito que sacudas, daí non se van a mover. Eu, ao poñelas así na terra, e botarlle terra xa por encima, vou a conseguir que cada planta de tomate nasa no seu espacio, que teñan cada unha a súa privacidade para poder nacer ben. Porque moita xente que planta as sementes dos tomates e dos pimentos fracasa por culpa de que as pon tan xuntiñas, están tan pejadiñas unha a outra, que depois as plantas nacen tan mestas, tantas, tan xuntas, que as plantas teñen que loitar por sobrevivir. E que van a facer? Van a estalotar, o sea, van a botar un tallo así de alto, débil a máis non poder. Porque ao ser tan delgadiño vanse apoiando unhas nas outras e medran máis. E por que queremos un tomate delgado como un fío así de alto? Non nos vale de nada, non vale para nada, porque é débil. E o único que fixo foi estirar. Entón, o que conseguimos con isto é que cada planta teña o seu espacio vital e que nos vayan a ir todas arriba. Cantas plantas vas a necesitar na túa horta, realmente, se pensamos? 10 de cada, 12. Podes pensar, 10 de cada ou 12. Pois plantas 2 servilletas e xa está. Entón, así, cada unha vai a ter o seu espacio vital e non se van a molestar unhas ás outras, e van a ser todas plantas útiles. Van a ser unhas plantas que van a ser totalmente servibles as 12 que teñamos. 12, sí, pero todas servibles. E todas completamente van nascendo pouquiño a pouco, non teñen que loitar pola luz, non engordan, o sea, van engordando ao tempo que van crecendo. Entón, ti co tamarillo, Rosario, vas a facer igual. Cando vexas que o tomate quer empezar a pudrir, antes de que pudra, pegas así as sementes na servilleta. Tapas a servilleta, porque eu abro, non? Abres a servilleta, separas as sementes, cerras a servilleta, e esa gelatina que ten cada unha das sementes vai a facer como unha especie de pegamento e vais a pegar xa ao papel, á servilleta. Entón, iso fai que nunca se movan, que isto queda impregnado xa de por vida. E ao plantalo así, as plantas son capaces de romper este papeliño, e máis a humedade que lle tes que botar e todo, e van a germinar perfectamente. E cada unha, como vos digo, no seu espacio vital, sin molestarse, brotan de maravilla. Así que cos tamarillos vas a facer igual. Xa podemos empezar cos semilleiros de tomate e pimento. Non mezclemos bojas con besugos, María José, porque os tomates ainda é algo cedo. Porque o pimento, sí, o pimento berenjena podedes xa sementalos agora, porque encanta o emoticono.
Que? O pimento tarda moito en crecer, moitísimo máis, o doble ou máis que un tomate. E o tomate logo está para sacar para a horta. En 40 días telo para sacar. E o pimento ao mellor podeche botar 3 meses, así que, sí, podes sementar pimentos e berenjenas. Marcho que teño que marchar. Celia, un bico, eu tamén teño que marchar, que xa son as 8. Eu tamén teño que marchar, sinto moito. Bueno, antes de marcharme, vou a facer un repaso das cousas importantes que quería dicirvos neste directo, non? Un era que moitísimas gracias a toda a xente que no anterior directo me axudou e se esforzou en buscarme información e de mandarme un montón de sitios e páginas donde podía atopar o libro dos meus soños, que xa o teño comigo. Eso é o máis importante, que teño aquí o meu libro en gallego con pasta dura, coleccionista, bueno, maravilloso, en un estado perfecto de conservación, por un precio tirado, por 20 euros me saleu, que este se había os 300 euros. Bueno, segunda cousa, iso, moitísimas gracias a todas, porque, joder, axudásteme moitísimo, porque para min significa moito o libro este. Segundo, que o canal, este canal que xa é meu, pero é tan meu como a voso, que somos finalistas en un certamen de premios que se fai aquí en Galicia, porque aquí hai xente de todo o mundo, pero aquí en España, Galicia, hai un certamen que é formouse para como unha iniciativa de dinamizar a nosa lengua. Entón, todos os anos, van pola 7ª temporada, creo, fan unha especie de concurso, non? Para premiar as canles mellores que son en lengua gallega. Entón, Alma da Bella Chousa, o voso canal preferido, o meu tamén, é finalista. A gala vai a ser para o mes, o 17 de febreiro, en Santiago, no Teatro Principal. E vos de dicir como conseguir as entradas, porque creo que son gratis, por se algunha de vos se quera chegar a aplaudirlle a xente que consiga o premio. O sea, eu, para min, finalista é un premio. Para min, finalista, que o meu canal sexa finalista é un premio, porque eu estou orgullosísima, estou encantada, estou contentísima de ser finalista. E dir igualmente a gala, no nombre de todas vos que estades sempre ao outro lado, se me dan o premio, vou non recoller, dándovos as gracias a todas as que estades aí ao outro lado. Outra cousa que é importante que vos quería contar é que eu nunha das miñas facetas artísticas colaborín estes días atrás, colaborín con un videoclip de un cantante daqui da Bisbarra que vos recomendo porque ten unhas cancións moi chulas, é un artistazo tamén, como a copa dun pino, porque dáselle todo, é que toca o piano, toca o violín, toca a guitarra, toca bandurrias, toca de todo, é director de orquesta, está estudiando un montón, tamén é cantautor. El fai as súas cancións componas. Entón, fixe un videoclip e eu participín nese videoclip. O videoclip e a canción vai sobre o destrozo cultural que temos sobre o noso folclore gallego, non? Entón, a canción chámase Canto de Berce. Está estes días, puxeron onte, creo que se estrenou onte, e invítovos a mirar o videoclip desa canción. Entón, pois nada, pois eran as cousas máis importantes que tiña que dicir hoxe neste directo. Un directo maravilloso, moitísimas gracias, Isabel. Nos tienes que contar unha historia de libro. Fareino, incluso si me gusta moito, porque non o sei aínda, pero si me gusta moito, facerei un día un directo cortiño para contarvos cada unha das historias. Aí vou a deixalo.
Felicidades, enhoraboa a vos tamén, quero dicir que isto fixéstedelo vos tamén, porque facer que unha canle teña un reconocimento, que chegue a ser finalista, que chegue ou non chegue a conseguir o premio xa é outra cousa que me dá igual, pero é un logro tremendo que unha canle en gallego chegue a despuntar, non? Que sexa visible. E iso tamén o facedes vos posible, compartindo os vídeos, mirándoos, falando á xente de que este canal ou aquel outro é en gallego e está moi ben, ou así, iso tamén o conseguides vos, así que parte do premio é voso tamén, así que quero que vos sintades super orgullosas tamén do premio. Celsa acaba de chegar ao final de todo, bueno, pero depois xa o miras. E nada, para rematar, dinos Félix, pois para rematar, el ser finalista, que sepas que al lado de Aveiro, en Portugal, hai un lugar chamado Chousa. Bueno, mira, Félix, non me lo puedo creer. Non me lo puedo creer, porque Chousa Vella. Bueno, é que en realidad o meu apellido Chousa significa casiña, casa humilde, casa velliña e humilde. Iso é o que significa Chousa, que é o meu apellido. É unha chousa vella, pois iso é redundar, pero é unha casa humilde, vella, non ten o gallego e o portugués, somos primos e hermanos de toda a life. Non me extraña que haga un sitio que se chama Chousa Vella, pero gusta moitísimo. Gustaríame que todos os habitantes de Chousa Vella superan que aquí en Galicia unha prima hermana ten unha canle que se chama Alma da Vella Chousa. O que pasa que a miña vella é por miña abuela, non é diferente, pero bueno. Pois nada, nominada, finalista moi merecido. Pois moitísimas gracias. A clave non é que sea un idioma ou outro, a clave del éxito. Ai, por favor, hai que rematar o directo con esta frase de Félix, la clave del éxito eres tú, pero vos tamén, por estar aí ao outro lado. Ti, Félix, de que valería que eu estivese aquí dando uns consellos da horta, de cociña tradicional, de cultura e folclore da miña terra, se non estuversedes vos ao outro lado, apoiando, vendo os vídeos e todo iso. Así que o mérito teño eu, pero vos tamén. Pero, bueno, acepto o piropo, porque, sí. Bueno, pois, é un lugar de interés histórico. Félix, temos que ir a Portugal, Temos que quedar a ir a Portugal a Chousa Vella, en Aveiro. Aveiro significa, sabedes que significa Aveiro, non? É que ademais é en Aveiro. Aveiro significa refugio. Refugio da Chousa Vella, que iso ten unha melodía, ten unha... Bueno, é poético. O sea, Aveiro da Chousa Vella. Iso é precioso. Teño que ir a Aveiro, a Chousa Vella. Bueno, xentiña, perdinos o nome do cantautor. Chámase Álex Millet, Xandre Millet. Vou a poñer nas miñas redes, puxenos nos aqueles, pero tomade nota. Xandre, con X, Xandre Millet. De todos os xeitos. Eu xa participín en máis vídeos dele, O sea, se mirades un pouco a súa, como se di, videodiscografía, veredes que eu apareço en varios vídeos del, traballo moito con el. Pero este último especialmente, para min é o mellor. Para min é o mellor hasta agora. Se poñedes Canto de Berce, xa vos aparece en YouTube. Espero que vos guste moitísimo. Me dio moi bon rollo e me imagino que moita gente... Bueno, un día te contaré moitas cosas. Vale, perfecto, Félix, temos que tomar un café. Xentiña, moitísimas gracias por estar aí durante 2 horas pico. Nada, para min foi un placer pasar a tarde con vos, porque realmente hoxe non tiña moito máis que facer. As que vallades mañán á manifestación a Santiago, vémonos por ali, buscádeme, que por ali é de andar. E nada, o resto da xente, vémonos por aquí nas redes. Un biquiño enorme. Moitísimas gracias por todo, por estaredes aí e por todo.